Muy buenos días. Me encomendaron desde el Círculo de Empresarios de Galicia, me encomendaron hacer la presentación y la inauguración deste desayuno, e fago con moito gusto, naturalmente. Entonces, permitínme escribir unhas líneas por dúas razóns. A primeira é que así non me olvido de cousas, e a segunda é que acabo pronto porque os protagonistas non somos nós, os protagonistas son estos caballeros que a continuación vendrán. Entonces, permitirme, por favor, que lea esto que escribín aquí. Y dice: en nombre del Círculo de Empresarios de Galicia, quiero darles la bienvenida a esta nueva etapa de nuestros encuentros de geografía empresarial. Bueno, aí está matizado con detalle esto que estou dicindo. Si algo hemos aprendido en el círculo es que Galicia no se entiende desde un solo lugar. Cada comarca, cada pueblo y cada empresa aporta algo distinto. Y hoy lo hacemos desde Monforte. La parada es en Monforte de Lemos, en plena Ribeira Sacra. Un lugar que simboliza muy bien el espíritu del encuentro, que son raíces fuertes, pero con ganas de crecer y proyectarse hacia el futuro. Este ciclo de desayunos no es solo una agenda de charlas, es una manera de salir del territorio al territorio, escuchar de primera mano y conectar lo local con lo global. Queremos que de aquí no salgan solo ideas, sino contactos, colaboraciones y proyectos que tengan recorrido más allá de esta sala. Contamos con el apoyo de la Asociación de Ribeira Sacra, NEST, a la que agradecemos especialmente su colaboración. Ellos representan ese espíritu de orgullo local y de visión hacia el futuro que queremos que impregne toda esta ruta. Y agradecemos también la presencia del IGAPE, Covadonga, que desempeña un papel clave acompañando a quienes se atrevan a emprender, a innovar y a transformar nuestra tierra. Su implicación es fundamental para que Galicia no solo genere ideas, sino que las convierta en proyectos sólidos y sostenibles. La Ribeira Sacra nos recuerda que en Galicia no hay un único modelo de empresa. Hay startups que nacen digitales y globales, pero también hay iniciativas rurales que sostienen comunidades y generan futuro en el territorio. Ese es nuestro verdadero potencial, la diversidad y la capacidad de trabajar juntos. Al final, lo que mueve la economía no son solo las cifras, sino las personas, las conexiones que se crean entre ellas y la confianza en que juntos podemos hacer más. Ese es el verdadero valor de esta jornada. Por ello, a todos los que estáis aquí en el Parador o a quienes nos siguen online, participad, compartid, haced preguntas. Este es un encuentro para vosotros. Muchas gracias por acompañarnos y bienvenidos a esta ruta hacia el futuro de Galicia. Covadonga, cuando quieras. Pues muy bien. Pues un placer también en nombre del IGAPE y por tanto de la Consellería de Economía e Industria de estar aquí con vosotros. Como acaba de comentar el Emilio en representación del Círculo de Empresarios, para nosotros es un placer hablar de Capacita Directivos. Es un programa, como sabéis, que llevamos desarrollando hace 10 años, llevamos trabajando. Un programa que además es un ejercicio de cooperación, porque hemos logrado también que exista la cooperación entre tres entidades con el cual se desarrolla este programa, Círculo de Empresarios de Galicia, que hoy ha tenido además la iniciativa este año de recorrer toda la geografía, con lo cual da un aspecto muy interesante a este programa de Capacita Directivos. Lo iniciamos en su momento con APD, la Asociación para el Progreso de la Dirección, y también se ha unido el Club Nordés. Es decir, tres entidades que trabajan por el liderazgo, por los mandos intermedios, por el personal, el equipo directivo, colaboran con la Administración, en este caso con IGAPE, para abordar distintas temáticas. Y la iniciativa que, como acaba de presentarnos en esta ocasión, vamos a recorrer la geografía gallega. con el Círculo de Empresarios de Galicia, con un planteamiento muy interesante, en este caso hablando en Monforte, hablando en la Ribeira Sacra, que además vosotros que conocéis mucho mejor seguramente que nosotros el territorio, es un lugar muy peculiar porque combina lo que siempre se dice, la tradición, la historia y la innovación. Por tanto, son esos elementos de mezcla que son imprescindibles para que pueda existir desarrollo y progreso económico. Por parte de la Administración, como siempre lo decimos, estamos convencidos y somos un gobierno en el cual cree en la colaboración público-privada. Por eso necesitamos de este tipo de colaboraciones con vosotros, con el Círculo de Empresarios de Galicia y con las entidades y con las empresas de los distintos territorios para abordar temáticas concretas que nos interesen. Y tenemos que hablar de innovación. ¿Y por qué hay que hablar de innovación? Porque innovación está vinculada a todo lo que tenga que ver con desarrollo económico. Recordaros que desde el IGAPE y porque el Gobierno de Galicia creó ese espacio que le llamamos la Oficina Económica de Galicia, no sé si lo conocéis, pero siempre aprovechamos en nuestras jornadas para volver a poner el foco. El Gobierno tiene claro que la única manera de acercarse a las empresas es intentando que no haya distintos espacios. Acudid a un punto único y singular, en este caso se llama Oficina Económica de Galicia, se encuentra en el IGAPE. Nosotros escuchamos a las empresas. Comentaba muy bien en la intervención cuál es el objetivo de este tipo de charlas, escuchar a las empresas. Escuchando a las empresas podemos, en la medida de lo posible, no siempre lo podemos lograr ni conseguir, porque hay mucha normativa que también a las administraciones nos condiciona, pero escuchando a las empresas podemos cambiar las políticas públicas, podemos hacer que esas políticas públicas sean útiles para las empresas, porque al final el objetivo concreto ya de IGAPE, que es promoción económica, desarrollo económico, nuestra consellería trabajamos para las empresas, sector privado, para intentar generar esos espacios facilitadores para que se pueda crear negocio y empresa. Y apostamos de manera decidida por la innovación. Sabéis que recientemente la innovación empresarial se ha incorporado a IGAPE. IGAPE trabaja en una serie de áreas: financiación, competitividad, internacionalización y recientemente innovación empresarial. Se ha dejado la I+D en educación para intentar poner el foco, porque la innovación es la herramienta que cambia y genera la competitividad y va a generar el crecimiento. Por eso hoy aquí vamos a hablar de esa innovando con raíces, porque al final las raíces, los valores siempre están en todos los negocios que se empiezan y además todos los negocios deben tener raíces. Yo creo que además vamos a hablar de dos casos que son muy diferentes, uno del sector agroalimentario de queserías y otro de Atuaxanela, que van vinculados a todo el tema tecnológico de cambio y de comunicación. Y esa es la realidad de Galicia. Hay una pluralidad, hay una gran diversificación y nosotros en este caso, a través del IGAPE, tenemos que poner esos instrumentos que puedan ser útiles para ayudaros a que podáis crecer. Capacita Directivos es otro instrumento más para intentar hablar de temáticas que puedan ser de interés en los territorios y hablar de aquellas temáticas que nos permitan también hablar con las empresas, identificar oportunidades y el objetivo siempre es el mismo, intentar hacer que las políticas públicas, con el objetivo que tiene este gobierno, es que la empresa esté en el foco de las políticas públicas, porque necesitamos empresas, necesitamos industria, porque con eso generamos, todo lo demás viene a continuación, pero sin empresas y sin industria es muy difícil que pueda existir un territorio y una comunidad, y Galicia, como es un país eminentemente, con muchísimas capacidades y oportunidades para seguir creciendo. Por tanto, muchas gracias, Círculo, por acercaros a toda esta geografía que siempre decimos de nos movemos, y en ese movimiento Galicia también está y el Gobierno acompañando. Así que muchísimas gracias y estamos seguros de que aprenderemos y al escuchar a ver si conseguimos cambiar cosas también entre todos. Muchas gracias. Muy bien, Roberto. Severino, por favor. Bueno, bos días. É para min un verdadeiro placer hoxe estar acompañado por a directora xeral do IGAPE, Covadonga, e por o director xeral de Coren, Emilio, e tamén por Agustín, que está aí nesa mesa, que me acabo de enterar que lle pasa un pouco como a min, que acaba de empezar a súa función como xerente no Círculo de Empresarios de Vigo. Polo tanto, Vamos a ver si entre os dous, el por un lado e eu por outro, somos capaces de facer as cousas o mellor posible. Hoxe estamos aquí fundamentalmente para falar de innovación. Eu creo que cuando se fala de innovación hai unha tendencia, non sei se excesiva, pero unha tendencia igual por a propia inercia, a pensar que a innovación está estritamente relacionada ca tecnoloxía. E eu creo que non. Evidentemente, a tecnoloxía é un campo moi importante e despois, escoitando a Iñaki, o poderemos comprobar, pero eu creo que no territorio en que nós estamos temos que ser máis ambiciosos e temos que levar a innovación a outros terrenos, como pode ser o terreno de modelo de xestión, como pode ser modelo de relacións cos traballadores, como pode ser modelo de relación co medio ambiente, etcétera, etcétera. Creo que temos que ter unha concepción máis alta. E despois hoxe, eu hoxe empezo un ciclo novo e me gustaría falar de algo que para min é moi importante, que é a xenerosidade. Nós vimos dun proceso prácticamente 2 anos e, como a quen dice, acabamos de empezar a camiñar públicamente con unha directiva nova. Hasta ahora houbo un proceso, creo que moi interesante, moi enriquecedor, e cuando se fan cambios, os cambios poden ser bruscos, pacíficos ou non. E eu o quero facer aquí públicamente, agradecerlle a Manuel da Costa a actitude tan xenerosa que tuvo para, de alguna maneira, el deixar de ser presidente e pasarme a responsabilidade a min. Digo isto porque os que non conocedes a experiencia, pois podedes non entendelo, pero eu sempre dixen que unha cousa fundamental na vida é saber entrar, pero é máis importante saber salir. E el, dunha maneira xenerosa, así o fixo. Por lo tanto, o meu agradecemento. Ao mesmo tempo, eu cando falo con Mazaira, vexo xenerosidade. Por qué? Porque está, evidentemente, traballando nunha empresa, con un proxecto importante, pero el sempre está disposto a compartir. E iso é a xenerosidade, a compartir o seu tempo, a compartir o seu coñecemento, que é moi importante. E o mesmo me pasa cando falo con Iñaki, cando falo con Xosé Lois de Queitas da Veiga, cando falo con Gonzalo. Ese valor tan importante que temos os empresarios que creemos no territorio e que creemos que os traballamos conxuntamente e compartimos, ou senón non temos que facer, creo que é o valor máis importante que temos. A colaboración e a cooperación. E non pode haber colaboración e cooperación se non hai xenerosidade. Polo tanto, evidentemente, as empresas son para ganar, para crear riqueza e para ganar, porque se non, para eso hai que pechalas. Pero temos que sentirnos orgullosos de que tamén somos xenerosos, porque en esa xenerosidade que nos estamos dando, co tempo, co coñecemento, moitas veces a cambio de nada, vexo ahora alí a Fernando Algueira, un pioneiro da Ribeira Sacra, que deixou a súa vida para promocionar e hoxe é un exemplo de empresario. Entonces, eu teño que decir de verdad, en todo este camiño que levamos recorrido fundamentalmente Manolo e eu solo encontrei nos empresarios xenerosidade. E así o quero decir, e así quero presumir desa xenerosidade. Que me pasou cando fun ao círculo de empresarios a Vigo e falei ca súa presidenta? Que me encontrei? Xenerosidade. É que foi plantexarlle a posibilidade de facer un convenio que ahora vamos a asinar Agustín e eu, pero que ao momento. E entonces nós, como asociación, estamos nacendo. Somos unha gota pequena. Eso non quere dicir que non teña importancia. Pero ir ao Círculo de Empresarios de Galicia a Vigo e que te reciban así e que estén dispostos a colaborar contigo é xenerosidade. E iso é un valor importantísimo. Polo tanto, eu, Agustín. Transmítelle á presidenta, sei que non está aquí porque ten outro viaxe moi importante, pero transmítelle en nombre de todos os socios un agradecemento moi grande porque estamos convencidos que en esa colaboración está o éxito. Sin eso non temos nada que facer. E tamén, antes o comentaba, Covadonga ten moi boa memoria. Eu pensei que non se acordaba de min, só a vin unha vez, pero ten mellor memoria que min. Nos conocemos no Colexio de Grados Sociales e ela se acordaba. Entonces, un dos eixos estratéxicos que no estudio que encargamos e que nos fixo a Universidade de Santiago, un deses eixos estratéxicos é a apertura de novos mercados ou a internacionalización. Polo tanto, xa che podo garantizar, e sei que nos vades a axudar, vamos a ter un contacto permanente porque eso é algo que nós temos que abordar con claridade e rotundidade e pronto. Non queremos diñeiro. Eso xa virá cando ser. Nós ahora o que necesitamos é orientación e asesoramento e utilizar os recursos que tedes, que estou convencido de que non conocemos. Eu, desde logo, o outro día conocín algún que desconocía totalmente, e entonces en ese camiño creo que vamos a poder conseguir grandes cousas. Un agradecemento moi especial en nombre de todos os socios e aquí estamos para o que faga falta. Moitas gracias. Muy bien, pues muchísimas gracias a los tres, Severino, Covadonga, Emilio, por darnos esta amable bienvenida y sumarnos a esa generosidad. Bueno, creo que tenemos una prueba de lo que Capacita Directivos quiere ser, que es juntarnos personas con las que podamos contar para, en este caso, que nos lleven ese camino a la innovación. Así que ya tenemos un indicador, Covadonga, de que ya tenemos aquí una nueva asociación. Así que, por mi parte, sumarme a ese agradecimiento, sumarme a la enhorabuena con Agustín de su incorporación y, si me lo permitís también, a alguien que para mí le tengo mucho cariño, que es de aquí de Monforte, Antonio Villaverde, que fue quien me enseñó Monforte en su día, trabajando con él en Serviguide hace años, y que, bueno, pues trae muy buenos recuerdos el recuperar que la innovación y el apoyo no está solo en las grandes ciudades, sino que está en todo el territorio, y esto es lo que estamos buscando con este ciclo. Así que vamos a cambiar de tercio y nos vamos aquí con estas dos personas que nos tienen mucho que contar. Muchísimas gracias a los dos. Y nos sentamos, Iñaki, Xesús, póndevos cómodos e imos lanzar a xornada, pois xa anticipando que imos estar en dous bloques, non? Un primeiro bloque no que queremos coñecelos a eles, coñecer a súa experiencia, como chegaron onde están, con que se atoparon, con que non. E logo unha segunda parte, xa antes pois Severino pois xa nos adiantou que hai por aquí pois ilustres da innovación neste país, e tamén pois darlle a participación a cada un de vós, non só os que mencionaron, senón tamén Sarai, que che coñecen hoxe, pois, máis xente, que seguro que tamén nos queredes aportar a vosa visión. Temos por aí tamén beso a Nico de Garrigues, é dicir, estamos aquí un bo grupo de xente pa poder facer esta conversa. Imos comezar. Estamos, Xesús, por empezar por alí, por aquel lado. Benvidos, Xesús, Iñaki, moitas gracias por deixarvos involucrar nestas xornadas. Xesús, empecemos contigo. Para quen non che conozca, que non saiba quen sodes, como lle explicarías a vosa historia, quen sodes Airas Moniz? Bueno, primeiro dar as gracias ao Círculo de Empresarios, dar as gracias á agrupación Ribeira Sacra Anes pola invitación e, sobre todo, a xente aquí presente por perder unha mañá para escoitarnos a nós, que ao final o tempo pois vale moito carto e estar aquí pois é un esforzo moi moi grande, non? Que somos nós? Que é Airas Moniz? Bueno, Airas Moniz é un proxecto de tres persoas que querían demostrar que se podía vivir do campo e que se podía vivir dignamente, non? Estamos comprobando, somos de Chantada, unha zona donde se perdeu moita poboación. Estábamos vendo que toda a xente da nosa idade, xente nova, cando terminábamos as carreiras, pois universitarias e outros estudios, pois íbamos a emigrar fora, moita xente sobre todo ás grandes ciudades e outros ao estranxeiro, e nós pois nos negábamos a eso, non? E un pouquiño eu quedeime a vivir en Chantada, aínda que traballaba nun concello na provincia de Ourense, son politólogo. A miña muller era, ou sigue sendo enfermeira, vamos, aquí en Monforte de Lemos, quedaba Chantada entre camiños, e os meus socios Ana Ricardo era asesora fiscal e laboral en Santiago de Compostela, e Ricardo tiña unha das mellores gandeirías de modelo intensivo aquí en Galicia,. E cando tiñamos 17, 18 anos, pois xa falábamos de transformar leite e darlle un valor engadido ao leite que producía el, non? Moi ben. En aquiles anos era, estamos falando do ano 89, 90, 91, era moito máis rentable económicamente producir para a gran industria, nadie se quería complicar a vida transformando, porque os costes de producción eran moi baratos e o leite se pagaba moi ben, incluso máis que agora. E entonces, bueno, aquilo quedou nun impás, pero sempre nos quedou aquel gusanillo dentro. E cando terminaron as cotas cando remataron as cotas lácteas e o precio do leite empezou a caer en picado e os costes de producción empezaron a subir, se deu a circunstancia de que tuvemos fillos da mesma idade, volvíamos a estar moitas veces xuntos nas entradas ou nas saídas no cole, en cumpleanos e actividades extraescolares, e retomamos as conversacións que tiñamos no ano 90, pero a situación xa era moi diferente, non? Entón foi cando decidimos dar un paso e transformar o leite que producía el nunha explotación de modelo intensivo con vaca frisona, dentro dunha denominación que era Arzúa Ulloa, que teóricamente é unha denominación que lle ten que dar un valor a unha forma de facer e a un territorio, e veíamos que ise non era o camiño, non, que había que cambiar o modelo, e fixemos algo de innovación, que era a innovación era volver ao pasado, paradóxicamente, non? Moi ben, moi ben, moi interesante, profundizaremos nese concepto de innovación, pero interesante ver como a partir dunha situación de unha inquedanza, de estar incómodos con algo, non? De decir, oye, por que teño que marchar de aquí cando eu sei que aquí se está moi ben, non? Empezamos un pouco a rumiarlle aí, a dicirlle a ver como podemos facer. E aparentemente, bueno, comentabas politólogo, enfermería, asesora fiscal, si que hai alguén que ten gandería, pero bueno, vos decidides empezar a pensar. E logo importante tamén é o de ter puntos de encontro, puntos de reunión. Neste caso, o colexio. Pero a veces non sabemos cal pode ser ese punto no cal nos atopamos, seguimos falando, ata que un día pois decidimos meternos nesa aventura, que xa nos contarás aí un poquiño máis. Algo que dis innovación, bueno, eu vi na vosa páxina que tendes alí algo que pon un plan de innovación que alguén vos puso o selo, entón algo de innovación será, non? Eso ven despois, xa, a segunda parte. Algo de innovación, a ver, sí. Contaremos despois. Iñaki, na vosa parte, na túa xanela, quen eres, quen sodes, que é o que facedes, un pouco para poder darlle ese contexto. Bueno, primero también dar las gracias por como asistente pa expresar nuestra visión que vemos del rural. A Túa Xanela es una empresa que nació en 2020. Nosotros creo que el éxito fue, nacimos como una empresa familiar con tres personas, mi mujer, una prima y yo. La intención, pues, nos asentamos en Chantada y era para llevar la fibra a zonas rurales, ¿no? A raíz de la aceptación que tuvimos, fuimos creciendo a entornos de Lugo, como Monterroso, Palas, Antas, Guntín, y bueno, Monforte, Sarria, y a día de hoy estamos ya en todas las cuatro provincias de Galicia, ¿no? ¿Por qué estamos las cuatro provincias? Por la propia demanda del público, ¿no? Fuimos poco a poco llegando a la fibra a zonas que nunca habían llegado. Tuvimos la gran suerte que uno de los socios que construye red de fibra ganó unas subvenciones pa cubrir. Entre los dos las supimos ejecutar muy bien, porque llegamos a de esas subvenciones entre 90 y 97% de ejecución. Fue el éxito de España en un entorno tan rural como el de Galicia. ¿Y por qué motivo? Porque al final hay una parte de empatía que encuentras con la gente, ¿no? Que al final pues te están llamando gente de rural que no puede ir a vivir, no puede ejercer su trabajo. Yo fui un ejemplo. Yo cuando me instalé aquí, me instalé en mi aldea de Piñeira, teletrabajamos en los fines de semana y cuando teníamos incidencias teníamos que bajar a Chantada, porque no teníamos fibra, ¿no? Montamos la fibra en mi aldea, era el único, y a día de hoy tenemos 11 clientes. ¿Qué quiere decir? Yo he aportado el granito pa que esa aldea se repoblara, ¿no? Así. Se han vendido casas, se han ejecutado otros negocios, han crecido ganaderías y bueno, nosotros poco a poco estamos aportando ese granito que creo que es el mundo actual, que es el mundo conectado, ¿no? Fantástico. Para que todos teñamos a conciencia clara de onde están ubicadas esta xente. Non é unha comercializadora, todo o respeto para as comercializadoras, senón que é xente que Aproveita onde está a infraestructura e onde non hai infraestructura, é dicir, onde non hai rede, van eles e a instalan. É dicir, esa persoa emprendedora, esa persoa maior, esa persoa xove que está na súa casa no rural e que non ten conexión, esta xente lles leva conexión á súa casa. E a partir de aí xa poden pasar pois moitas cousas neste mundo digital no que vivimos, non? Nosotros actualmente con mi empresa estamos más o menos en entornos rurales, sin contar zanjas, estamos instalando unos 400 postes mensuales, é dicir, a 50 metros, pues dividir los kilómetros que cubrimos, y eso son zonas que nunca habían tenido ni teléfono de cobre, ¿no?, a día de hoy, y que poco a poco vamos aportándoles esa solución. Hay casos que son menos rentables, lógicamente, pero nosotros tenemos que jugar un cómputo. A día de hoy vamos jugando un cómputo más bueno porque tenemos 18.000 clientes de base, que eso nos provoca pues una fuente de ingresos que podemos sostener parte. Hay otras partes que tenemos que acudir, pues, como es as ayudas, otros sistemas que supongo que irán creando en el futuro, porque claro, no tenemos suficientes recursos económicos porque hay cosas que son inviables, ¿no? Pero son necesarias. Claro. É que de toda a vida falando de emprendemento, innovación no rural, non? Sempre falábamos do difícil que era, non? Do difícil que era, ben era porque non tiñamos tecnoloxía, ben era porque significaba un cambio de mentalidade, non? No voso caso, volver a facer as cousas como se facían antes, non? Que é como un pouco ir contra a natura. Como é ese momento de resistencia cando tes, bueno, os socios estades convencidos, pero cando tens que empezar a convencer o resto e sobre todo validar que eso logo no mercado que ten sentido. Como se vive todo ese proceso de tensión, de ir contra corrente e abrir unha fenda por aí? Bueno, moitas veces con moitos cabreos e con moitas bágoas, non? No, decir que nós fomos unhos dos que tuvemos que chamar a Iñaki para que nos veñeran instalar a fibra a queixería, porque como di il, cando tiñamos que mandar algunha fotografía, un catálogo ou unha factura por correo electrónico, nos quedaba colgado e eu tiña que baixar a casa facer ese traballo, non? Claro, para nós houbo un antes e un despois esto é moi na importante chegada porque da fibra. Ás veces cando falamos de esto non é consciente do cambio que pode supor para o rural, cando falamos de infraestructuras, unha infraestructura como hoxe esta, non? Antes falábamos, incluso pois xa para unha actividade económica. É que hoxe en día é fundamental, é que casi é, falábamoslo cando viñamos no coche aquí, non? Hoxe en día casi é máis, ou é máis importante ter un bo servicio de internet, un bon acceso á tecnoloxía, que ter unha carretera, non? Moitas veces. E a nós pois, nos supuxo un antes e un despois, non? Independientemente que tuvemos moitos máis problemas como eran os accesos á queixería, que tampouco podía entrar a empresa de transporte de frío co camión, e tiñamos que baixar as caixas nos nosos coches hasta a carretera próxima e cargalos no camión, non? Que de eso falaremos. Bueno, falaremos toda esa despois. adaptación ao final é o que o fai ser singular, entón. Sí, al final hai que ter moita valentía para emprender, eso xa en primeiro lugar. E para emprender no rural tes que ter un plus, porque non xugamos nas mismas condicións que se xogan nas zonas urbanas. E iso témolo que ter claro. Ti queres te instalar hoxe en día ao lado de Coruña ou de Vigo, tes servicio de saneamento, servicio de electricidade, servicio de, o sea, tes todo a man que non che fai falta, non? No rural, pois nós temos que poñer unha potabilizadora de auga, facer unha captación de auga, que, o sea, é todo se encarece moito máis e é todo máis complexo, non? E despois que hai servicios como a luz que ao mellor tes que esperar 9 meses a que che veñan dar de alta e tes a inversión feita sin poder iniciar a actividade, non? Hai cousas verdadeiramente moi sangrantes que non sabemos por que a administración tampouco é capaz de forzar e cambiar eses cousas. Sí, porque que dúbida cabe que hai moitas conexións con moitos elementos, non? Con administracións, con proveedores, con empresas, para que ao final todo isto poida funcionar. E ademais diso, contábamos e falábamos antes que tomastes unha decisión en un momento que claro, era complicada porque non había tampouco un coñecemento claro, non? Como foi o cambio de decidir ir contra a natura e dicir, non, pois mira, esta non é a especie adecuada, senón que temos que ir a esta outra, non? Eu creo que foi o que nos valeu a vida era que éramos profanos no mundo do queixo, viñamos ca mente aberta para facer absolutamente todo, seguimos con ela para facer absolutamente todo, para facer cousas novas, gústanos os retos e non tiñamos ningunha mochila detrás nin ningún prexuicio, non? E facendo o plan de empresa para transformar casi 1 millón de litros que producía a explotación de Ricardo con esa frisona,. nos demos conta de que ese non era o camiño, non. Galicia sempre se conoceu por ter unhos produtos agroalimentarios de calidade. E o que estábamos vendo nós, que se estaban facendo unhos produtos moi lineales, cunha alimentación dun ganado e cunha raza de ganado que era a mesma aquí que en Polonia. E eso estaba xenerando un problema. O sea, ti vas a unha cadena de supermercados hoxe en día e un queixo de barra que vén de fora é moito máis barato que un queixo de denominación de orixen que se produce aquí, non? Que teóricamente ese selo lle ten que dar un valor engadido ao producto, non? Entonces, nós o que dicíamos era, si Galicia se coñecía por un produto de calidade, por ter unhos produtos agroalimentarios de calidade, que é o que está pasando ahora para perdelo, non? Hoxe en día atravesas Galicia e casi non ves vacas pastando en prados, non? Verde, todo é plantacións de millos, modelo intensivo, e nós veíamos que o futuro que non era ese. Sí. E que ocurre? Que vindo dun viaxe de Alemania, dos Alpes alemáns, nos demos conta de que ao final os queixos que tiñan éxito en Europa e que lle daban fama ás denominacións eran todos de vacas de razas autóctonas, que por desgracia a rubia galega foi derivada a carne nos anos 50, cando se introduxo a frisona, se controlaba a alimentación dos animais, o 85%, poño un exemplo, non? A denominación de orixen parmesano rellano, o 85% do que comen os animais obligatoriamente ten que ser producido nese territorio. Non poden traer forraxes de fora, nin compostos de fora, non? E iso lle dá unha tipicidade. E despois que a maioría eran de leite cru. Entonces nos demos cuenta de que o que estaban facendo era o mismo que facían os nosos avós e os nosos bisavós. Claro. Ter unhas vacas na casa que as quitaban a pastar no prado e cando volvían se ordeñaban e se facía un producto. Claro, en esa búsqueda a orixe, no, de esa autenticidade, voltar con esta innovación a non diferenciarnos nunha cuestión de precio, senón diferenciarnos neso que chamamos valor, que neste caso é pois unha leite cru que terá unhas características e unha... Neste caso foi a raza de vaca o que nos deu a diferenciación. Nós queríamos buscar unha vaca que se adaptara á explotación que tiña Ricardo, pero que ao mismo tempo tuvera unha calidad de leite co que tiña a rubia galega, non? Hoxe non me meterei moito co I+D e tal, pero atopastes coñecemento, atopastes datos, atopastes estudios, atopastes No. información para decir podemos tomar decisións basadas en isto? No, nun primeiro momento non había nada. Primeiro, con esa vaca era unha raza que non se traballaba con ela en España, en Europa estaba prácticamente non desaparecendo, pero hai moi pouca, e a que hai está metida en outras ganderías con outras razas para subir calidades, pero non se traballaba con ela sola e non éramos conscientes de que non era a mellor raza para facer queixo. Claro. Non era a mellor, non? Claro. Pero bueno, xa tiñamos a decisión tomada. E o proceso foi longo, porque botamos 6 anos desde que iniciamos o proxecto de Areas Moniz hasta que salimos ao mercado. Foron 6 anos de transición no cual tuvemos que cambiar a gandeiría, estar recuperando pastos, porque, como digo, se plantaba moito millo, igual que no resto de Galicia, se utilizaba moito abono de síntesis química, tuvemos que crear esa terra vegetal, plantar ervas autóctonas que nos axudou Mabegondo, e estuvémonos formando, porque non tiñamos nin idea de producir queixo, non? É importante ese proceso de formación continua e ir aplicando o que ides obtendo, tomando as decisións e asumindo riscos. Sí, que a veces foron equivocadas, porque tuvemos aí un... Dende que abrimos aos 6 meses, pois pechamos a queixería, que idea de non voltar a abrir non? Moi ben. Bueno, a lo menos, aparte de conectividade e digitalización, atopastes un moi bo partner. Neste caso, falamos dun caso concreto, dun perfil, pois, emprendedores, empresa que empezan a construir. Nestes 5 anos, 18.000 clientes, algúns en carteira que falábamos antes, que patrón empezas a ver? Que característica empezas a ver de necesidades común? De para que quere a xente esta conectividade ou que se está perdendo, que nos estamos a perder por non ter esta conectividade? Pues <clears throat> yo lo que veo es que a muchas zonas que a esos días fuimos llevando la fibra, como el caso que comenté de mi aldea, a día de hoy se están generando nuevas instalaciones. ¿Qué quiere dicir? Que está habiendo un repoblamiento, ¿no? Vale. ¿Por qué motivo? Yo creo que la tendencia de Europa fue siempre mejorando la calidad del empleo, sobre todo en seguridad e higiene, se fue mejorando mucho. Y creo que ahora viene el paso de un mundo, de un trabajo pues, más cualitativo, más de calidad. Y que a lo mejor que la gente lo pueda desarrollar en sus viviendas, en un espacio que él se sienta cómodo, ¿no? Y creo que aquí si las administraciones están al punto de esos servicios en esas zonas rurales, puede venir una repoblación. Yo creo que, decíamos de la pandemia, ¿no?, que hizo un cambio de entorno del teletrabajo, le llamamos aquí este teletrabajo, pero yo creo que no va a ser teletrabajo, va a ser un trabajo, ¿no? Y yo qué sé, yo tengo un cliente que es el que nos gestiona las páginas web a día de hoy, y yo lo conocí porque él quiso montar su empresa, estaba en Monforte, en ese caso, y quería en su aldea. Y montó la empresa, nosotros llevamos la conectividad, y hoy en día pues están 4 programadores haciendo páginas web. ¿Por qué no se puede hacer en el rural? Correcto. Si tiene luz, agua y conectividad, yo no le veo ningún tipo de negocio que no se pueda desarrollar, ¿no? Lógicamente, si es una empresa de logística, ya ni en el rural, a lo mejor ni en la ciudad, tendrá que estar en un punto estratégico que sea mejor para su gestión, ¿no?, del entorno que cubran. Pero una empresa que desarrolla productos o que no necesita un contacto directo físico con la gente, ¿por qué no se puede desarrollar en el rural, no? Así es. Lo único que hay que es darle dotación de servicios, los servicios que sean de calidad, irlos mejorando y que nunca sean los últimos en recibir esos servicios. Que si saca, pues, nosotros una línea de tecnología, pues, aún más potente, pues que se cuente con ellos igual que se cuentan en la ciudad, ¿no? Porque al final es un entorno que lo tenemos que entre todos apoyar, ¿no? Sí, ademais no momento tecnolóxico no que estamos, que está habendo un salto moi importante, que xa non é que ninguén se quede atrás, Sí. que poida Yo, ter acceso. cuando hacíamos reuniones en las asociaciones, ibas allí, ¿no? Porque, hostia, ¿quién quiere la fibra? Más que todo por replantearlo un poco al principio. Yo siempre ponía un ejemplo. Ibas allí y te decía, no, que allí vive un chico joven, allí otro joven, no. Yo digo, los mejores clientes de la conectividad va a ser la gente mayor. ¿Por qué? Porque les va a provocar calidad de vida, acompañamiento, telemedicina, quiero decir, distracción, quiero decir, porque Ocio. Ocio, es decir, y después, que hoy en el día, en el mercado global que tenemos, una persona que quiera un producto, en cuestión de segundos lo recibe en casa. Más cómodo que el de una ciudad. La ciudad ya te están metiendo en muchos sitios, pues esas cabinas que tienes un número, tienes que ir ahí. En la aldea te lo traen hasta la puerta de casa. Es decir, necesitamos que la gente haga ese paso, ¿no? Como en su día se hizo lo de tener móviles, Sí, ¿no? E de feito, antes de falar, estaba por aí atrás Jorge, me decía que non quería falar, que se puña moi nervioso. Pero bueno, me ensinábame, pois, os periódicos de día sí, día tamén, La Región, Progreso, no cal estás vendo continuamente o peche de aldeas que non se ve a xente. E aquí temos, pois, bueno, esa primeira ferramenta que nos pode axudar a xa non reter, senón incluso atraer. Hablábamos incluso duns certificados de conectividade para que se poidan vender casas. Sí. Nosotros hoy en día tenemos, no sé, sobre 15 inmobiliarias que bueno, ya tenemos contacto directo con una persona de la oficina y tenemos que estar constantemente o haciendo certificados o preinstalaciones de fibra, porque si no el inmueble no lo venden. Es más, ahora hay casos concretos de inmuebles que tienen 3 o 4 casas para vender y se plantean decir, hostia, pues a lo mejor asumir el coste, porque si no las casas no se venden, porque toda la gente frustra Ahí la venta por la tecnología, ¿no? Perfecto. Después, es decir, yo creo que la sociedad nos está llevando a un mundo conectado que lo necesitamos como herramienta de vida, ¿no? Así é, por suposto que innovación non é só tecnoloxía, pero axuda moito. Axuda moito. Na vosa experiencia, vendo un pouco o perfil de empresas nas que estades ou coas que traballades, ese mapeo de proveedores con que entendes que tes relación, botamos en falla algún que teñamos próximo, que teñamos cerca, para que poidamos ir máis rápido nestes procesos, ou vemos que tamén se ralentiza porque esa falta de conectividade, esa falta de conexión tamén impide que teñamos un ecosistema ao redor no noso rural para poder ter, pois, toda a cadea de valor completa e poder desenvolver a actividade dunha maneira máis áxil? Primeiro que ten que creer a xente é que a tecnoloxía é necesaria, porque moitas veces é nos complicado dar o paso, non? E o digo porque hai moitas empresas, pequenas empresas,. cas cuales se pode colaborar, pero non queren dar ese paso tecnolóxico pa poder facer unha reserva na mesma plataforma e que a xente non teña que estar esperando a que lle confirmen si poden facer o viaxe na barca ou si poden ir comer ao restaurante, non? Queren esa inmediatez e moitas veces o propio empresario é un pouquiño reacio a meter esas tecnoloxías, non? Que son que eu creo que son o presente, non é que sean o futuro, son o presente. Nós estamos traballando ahora na intelixencia artificial para predicir os pedidos que van vir. Nós temos que producir con 2 meses e pico de antelación, e moitas veces non é complexo o poder decir hasta onde podo chegar ou que tipo de produto teño que producir máis ou producir menos, non? E esas ferramentas como é a intelixencia artificial che pode axudar a facer esas prediccións e no cual ti non teñas problemas productivos despois e que podas chegar nesa época do ano con eses produtos que hai aí, non? Isto incluso é un argumento de venta, non? Esa resistencia á conectividade, esa resistencia á accesibilidade. É que é complexo, moita xente non o asimila ahora nin, pero ao mesmo tempo hai un relevo xeneracional, co cal se supón que as novas xeracións isto tiñan que velo máis claro, non? Ou non se queren implicar. Cal é a vosa sensación? Sinceramente, eu penso que os que son máis receptivos é a xente maior, curiosamente, non? Un poquiño polo que dicía Iñaki, porque ao final teñen moita soedade en moitas aldeas, teñen pouco tempo para falar con xente, moitas veces antes iba ao panadeiro para repartir o pan e botaba un conto e ahora non van. Claro. E o feito de ter tecnoloxía diante e ter un teléfono, lles dá acceso de whatsappear ou de facer unha videochamada con un fulanito ou con menganito, non? E a xente nova o toma xa como algo normal e natural e non é. No tema das empresas, hai moitas que son reacias a facer esas... Nos estámolo vendo porque temos un proxecto tamén da axencia de turismo que queremos meter todo na mesma plataforma e nos costa moito, non? Xente nova que lle costa dar ese paso tecnolóxico, non? É dicir, que podemos decir que a xente, pois, máis avanzada en idade sí que os vemos como máis moldeables ou máis flexibles á hora de adoptar a tecnoloxía porque entenden a súa vantaxe e, sin embargo, a xente nova, non como usuarios, senón como futuros emprendedores, futuros ou emprendedores ou empresarios en activos que lles costa dar ese paso. Como lles poderíamos animar a que o den? Con que lles convencedes para vender? Pues yo creo que la propia sociedad irá llevando a que esa gente cambie la mentalidad. ¿Por qué? Porque yo creo que la tecnología, el que diga que no, pero ha salvado muchas vidas. Se han mejorado muchas operaciones. Digamos, mismo un vehículo hoy en día sin la tecnología no podemos comprar un vehículo. Pero ya no hablo de 30 años, sino a lo mejor los últimos 5 años tecnológicamente, ¿no? Y creo que la propia sociedad, esto es como, le ponía el ejemplo, el mechero, ¿no? Es una tontería, pero tú un mechero puedes encender el fuego de casa o un cigarro, o puedes prender fuego en un monte, ¿no? Si tú un mechero lo utilizas para lo que le tienes que utilizar, pues tiene su función. Pues la tecnología es lo mismo. Quiere decir, si tú la tecnología se utiliza, o la base que se tiene que utilizar, pues porta calidad de vida, confort, y lo que está claro que productividad muchísima. Hoy en día, por ejemplo, las ganaderías lácteas que tienen robots aumentan a lo mejor entre un 15 y un 20% la producción, y encima producción de calidad, porque sacan a más la leche y en segundos la analiza, quiere decir, eso no lo ha hecho un factor humano. Y después también lo que provoca la tecnología, pues que creo que de eso de calidad de vida, que lo hablábamos cuando veníamos con Suso, por ejemplo, el tema de los drones, ¿no? No tiene sentido que la gente cargue peso en una ribeira si hay un dron que lo puede hacer, porque esa persona a lo mejor a los 50 años lo vamos a tener que sentar en casa y darle una paga, ¿no? Quiere decir, tenemos que adaptar la tecnología para que esa gente, pues, que tenga un empleo de calidad. Y no vamos a destruir ninguno, ¿eh? Al contrario, vamos a crear, porque habrá la empresa que llevará el dron, el que lo mantendrá y el químico que ejecutará los mismos productos que tiene, pero serán un empleo de calidad, ¿no? Vale. Y yo creo que la tecnología es lo que va a aportar. Entón, temos casos de éxito ou de referencia, temos acceso á tecnoloxía, agora o que temos que empezar a axitarnos entre nós, nós, a movernos entre nós. Sí, yo creo que la conexión de internet que utilizamos a día de hoy, aquí 10 años,. Será muy distinta. Yo pongo por ejemplo de la luz, yo creo que fue sobre el 1900, llegó la luz a la casa y le decíamos luz, y la gente llevábamos la luz, y era un acompañamiento de luz para las noches, ¿no? Hoy en día la bombilla es lo que menos se utiliza en una casa, ¿no? Que si va la lavadora, lavavajillas, la bomba del agua, fue comportando una cantidad de cosas que tú en una casa necesitas ya 500 enchufes, porque si no lo que compras ya no funciona, ¿no? Quiere dicir, pues este avance tecnológico lo mismo. A día de hoy no lo llamamos luz, sí que es lo mismo, que la internet es una luz. Conectividad. Es una señal de luz que estamos transmitiendo, que la estamos llevando a la casa y estamos en el punto más bajo del futuro que nos esperará, ¿no? Digamos. Porque, pues, telemedicina, una persona en la aldea, por unos resultados o por ciertas gestiones, yo creo que no hay que desplazarla para que tenga unos resultados médicos, ¿no? Al contrario, acompañamiento, lo que sea, ¿no? Perfecto. Bueno, pois chegados a este punto, se temos as ferramentas enriba da mesa, e ademais temos tamén, pois, a administración que tamén nos pode apoiar para este proceso, imos trasladar as preguntas entón aquí aos nosos invitados. Haberá empresarios, haberá asociacións de empresarios, xa estou mirando pa ti, Sarai, haberá xente cada unha coas súas particularidades, pero que tamén é necesario que vos transmitides de que, bueno, se efectivamente esas dificultades que están aí, están, no voso caso, pois estades próximas ou próximos a eses empresarios, que é o que pasa? Entón, pois, se ninguén quere entrar a conversa, pois voulle tirar eu das orellas un pouco a Iñaki, se me permitides. Antes de que a tecnoloxía a veces falla tamén. Bueno. Porque nós estamos cuns microchips de unha empresa galega que se chama Inogando, porque queremos facer o pastoreo virtual co ganado e para a prevención de enfermedades e celos ca actividade que hai, e temos moitos problemas con ela, porque vai todo por GPS e a veces perdes a señal, entonces pensas que che quedan dous animales na parcela e vas alí, os animales non están, e a veces, o sea que tamén hai Eso é para hai que non, problemillas para que non pensemos que a tecnoloxía fai todo, entonces, ¿no? Que tiñamos que estar aí, claro. aí atentos. Bueno, non sei pero é necesario, se lle queres contraargumentar ou falamos de como están os satélites hoxe en día. Claro, geográfica Galicia es como es. Pero bueno, poco a poco tenemos que ir encontrando soluciones más territoriales para que esa geografía, digamos, no la convertamos plana, porque no vamos a meter palas a destruir los montes, pero sí que entre todos pues convertir bueno, que sea una ciudad plana. Aí estarán eses algoritmos que nos axuden a eliminar o ruido dos datos, non? Estarán por aí. Pero bueno, está ben, moi ben a reflexión tamén de que non pensemos que todo é tecnoloxía, non? Ni moito menos. Veña, imos escoitar a alguén por aí. Quen se anima a compartir a súa visión? Se queres, Sarai, xa que che mencionei, pois nos contas que cal é a túa visión, pois como tamén como veciña da zona e como que estás en relación con empresas, empresarios. Bueno, pois todo esto da innovación se é tan fácil, porque aquí é fácil chegar aquí, sentar aquí, empezar a falar, pero logo o día a día da xente que xestiona pois os seus negocios, as súas empresas, pois quizáis non sexa tan fácil. Así que, bueno, vamos ver se estamos alineados ou non. Pois todo o que comentan, evidentemente, totalmente de acordo. A cuestión é a seguinte, que creo que sí que hai que abordar dende incluso a xente que estamos no ámbito empresarial, que é a de que a dixitalización non rompa que unha persoa, perdón, vaya a un lugar, un ambulatorio, porque eso vai a facer que se comunique, que comparta, non sei se me explico por onde vou. Creo que temos que abordalo tamén desde o noso prisma, non? Sí, un pouco o que non deshumanice, non, a tecnoloxía, senón que Sí, o sea, quero dicir, a ver, nós temos moi claro o que xera economía, o que hacia onde vai a sociedade, non? Pero creo que temos unha labor no rural, que é que non perdamos precisamente o que nos fai diferentes, que é o compartir, o baixar a falar co veciño, etcétera, etcétera, non? Vale, é compatíbel innovar sen perder a esencia do rural? Aí os que estades máis no día a día, credes que é posible ou temos que aceptar que o mundo cambia e que nós tamén? O que está claro é que a tecnoloxía cambia a forma de relacionarse das persoas. Eso está claro. Antes ibas a unha feira agroalimentaria a Madrid porque durante todo o ano non sabías moi ben as novedades que había en outras empresas e nin veías a clientes nin nada, non? Hoxe en día o que nos permiten estar continuamente co día a día e saber o que está pasando aquí e o que está pasando na esquina do mundo, co cual a maneira de relacionarse cambia continuamente, non? É certo que aquí en Galicia además temos unha idiosincrasia que somos moi festeiros e nos gusta estar moito xuntos e comer sobre un plato e unha mesa e non se debe perder, pero hai que ser realistas e a realidade é que O que quero a maneira de relacionarnos tarda, non? Perdoa, Suso, sí. É que nós temos parte de responsabilidade en esto quero dicir que todo o conxunto empresarial que ten ao mellor a capacidade de aportar unha parte da súa riqueza ou da súa experiencia cara á parte social de compartir, de xerar colectivo. Penso que non temos que alexarnos deso, porque ao final eu penso que o problema que máis nos encontramos hoxe en día en todos os sectores é o individualismo, non? Entón, partindo desa base, está moi ben relacionarnos entre empresarios, está moi ben, non, xerar e construir, pero temos responsabilidade en, o mellor, entre todos temos que crear un lugar onde a xente xove poda compartir no rural. En Monforte non hai sitios sociais, por poñer un exemplo, perdoade. Sí. Non hai sitios sociais como había cando eu tiña 16 anos, non? Que, bueno, non sei, os que sodes de aquí recordaredes o paintball, o dandy, o tal. O sea, non hai lugares que non sexan bares, non? Donde a xente poda compartir ou poida xerar. Non sei se me explico. Sí. No rural. Entón, non ven tanto o caso, pero collendo un pouquiño a miña opinión e o que estaba comentando Iñaki, penso que debemos de ligar a tecnoloxía co colectivo. Co colectivo. Sí, bueno, está alineado, falábamos ao inicio da xornada, non? Que unha desas, bueno, un dos obxectivos que se persegue co Capacita Directivo, tratando de buscar estes lugares que ás veces están, pois, bueno, menos frecuentados por este tipo de eventos, é precisamente que existan eses puntos. Pero tamén é certo, falábamos antes, que sí, non existen formalmente, pero que a porta do colexio pode ser, que o domingo na actividade social que ou de ocio que teñas tamén pode ser outra, e tamén é certo que hoxe en día as redes sociais profesionais tamén nos permiten conectar e atopar a eses proveedores que de outra maneira non poderíamos, non? Entón, sí que é necesario seguir tocándose, pero hoxe en día non teño tan claro se é excusa, non? É dicir, non podemos quedar pendientes de eso, temos que nos propor novas alternativas. Por exemplo, no voso caso, con quen falades desto da innovación? Con quen vos relacionades para falar de innovación? máis aló da vosa empresa e da xente coa que estades normalmente? Bueno, ao final estás todo o día falando dela, non? Con uns ou con outros. Eu acórdome que nos achegamos á innovación, o que se chama innovación, independientemente de que antes vos dixen que a innovación inicial nosa foi cambiar a raza de vaca e volver ao pastoreo, volver ao pasado, a nos axudou moito un chico que se chama Hugo, que ten unha empresa en Lugo que é Medrar, unha consultora, que foi o que nos dixo que por moi pequenos que seades, podedes ser capaces de achegarvos, naquel caso era o Gaín, ahora que están no IGAPE, e ter bonos de innovación e empezar a innovar, non? E iso nos levou a ter despois un Innovapeme e ahora pois a crear outra empresa para facer realidade os produtos que fixemos co bono de innovación, non? Que son unhos bonos con pouca cantidade que fan que teñas o inicio desa cultura innovadora dentro da empresa. Ese incentivo, non? Que a min me parece que é fundamental, non? Porque moitas veces pensamos que a innovación, como decía Severino, era todo tecnoloxía que está aí arriba, que solo é para grandes empresas e verdadeiramente te das conta que non, que por moi pequeno que seas, claro, sempre estés unha mao aberta aí para innovar e facer pequeñas cousiñas, non? Sí. Nos entramos nese círculo e ahora, pois, ao final é un vicio tamén e non queres deixar de estar, non? Que ahora temos tres cousas aí para poñer en marcha, non? Cabe que dentro dos axentes a administración pois, é un impulsor e logo, pois, bueno, existen pois diferentes empresas. E no propio conceito de innovación está tamén esa innovación social, innovación de impacto, que hoxe en día xa redunda nalgo máis grande que o de sostibilidade, non? Que ao final a sostibilidade tamén é desenvolvemento social. social e económico do territorio. Ben, imos preguntarlle a alguén máis por aquí. Adiante. Bueno, yo quiero darle las gracias también al Círculo por estas reuniones tan importantes. Para los que no me conocen, yo soy José Luis Chamorro y estoy aquí pues un poco como oyente, ¿no? Pero yo que tengo una experiencia que toda mi vida profesional la desarrollé en grandes multinacionales. Yo fui el inspector más joven que tuvo Ruiz Mateu, <laughs> que era una multinacional importante en su momento. Después trabajé 38 años en la industria farmacéutica, donde la innovación y el desarrollo, que yo creo que es el sector más pionero que existe y que va por delante, ¿eh? Pero hablamos muchas veces, efectivamente, el mundo cada vez es más global, ¿eh? Las empresas. En Galicia yo creo que tenemos un problema muy importante. En Galicia el problema número uno, yo creo, que es nuestra forma de ser, ¿eh? Podíamos pensar en casos muy importantes que pasaron en Galicia. Por ejemplo, el sector financiero. Teníamos un tejido importante, prácticamente lo hemos perdido, ¿eh? Podemos hablar de otros sectores como, por ejemplo, que se comentaba aquí la importancia de la electricidad. Indudablemente, si no hay electricidad no hay un buen desarrollo en ningún sector, ¿no? Sabemos la importancia que tiene la energía para desarrollar todas las tecnologías, ¿no? Tenemos ríos, tenemos embalses. ¿Quién lo controla? ¿A quién se lo pagamos? Vale. Entonces, también lo hemos perdido. Tenemos casos como, por ejemplo, el sector de la piedra de Porriño, ¿eh? Yo vivo en Vigo. Yo hace más de 25 años le decía al presidente José Luis Geisma, o hacéis una cooperativa o no tenéis futuro. Desgraciadamente sucedió. Bueno, podíamos seguir hablando de lo naval, el problema que existe ahora con los barcos, con lo que son las piscifactorías de pesca o de pescado y tal, ¿no? Bueno, yo en Marín vi un poco la cosa, ¿no? Y yo, mi recomendación, y termino, es que en Galicia tenemos que cambiar el carácter, ¿eh? Porque, por último, está aquí, por ejemplo, el presidente Ribeira Sacra. Yo tengo un club ciclista que se llama Club Ciclista Rías Baixas, ¿no? Colaboran empresas a nivel mundial, belgas, con el club, alemanas, Michelin, francesa. No tengo empresas gallegas ni españolas, prácticamente, ¿no? Entonces, ¿qué va a pasar con el vino? Ya que está aquí el señor de Ribeira Sacra, mi mujer es de aquí, de una aldea de Sober, de Proendos, en la familia de alguna bodega, ¿no? Yo veo que están comprando los de La Rioja y los catalanes, no están comprando ya las bodegas, no, la firma. Están comprando nuestra tierra, ¿eh? Porque venden la marca y venden la tierra, ¿no? ¿Eh? Yo vi crecer con Marisol Bueno el sector del albariño y, bueno, asistía a muchos restaurantes con ella para vender y empezar, ¿no? Y yo pienso que vengo hace poco de Nueva York, vi botellas de albariño con costo de 180 y 200 dólares, ¿no? Qué pena que un sector tan importante haya tantas bodegas pequeñas y no sean capaces de hacer una cooperativa y ser potentes y llevar nuestro producto a todas las partes del mundo, ¿eh? Copiemos de los catalanes, copiemos de los vascos, como hacen cooperativas. Aquí sí se innova, surgen empresas pequeñas, pero no tienen capacidad de decir yo hago esto, tú haces aquello, pero vamos juntos, ¿no? Y yo, esta es una recomendación de una experiencia de trabajar en... bueno, yo entré en Solvay, terminé en Abbott, un laboratorio americano de los más grandes del mundo, y me da pena todo esto, esa es la verdad. Lanzo esta... En fin, gracias por... No, faltaría más. Gracias a ti por compartir tu experiencia y bueno, pues sin duda refleja lo que ha ocurrido pues en muchos sectores, pero no solo aquí, sino que es a nivel global. Al final, la propia competitividad nos lleva a tomar unos modelos y a tomar otros, ¿no? Nadie dijo que fuese fácil. Que luego ya vaya con nuestro carácter o no, pues bueno, el tiempo nos dirá dónde terminamos. A mí lo que me daría pena es que de esos $180 no se queda aquí el 90% de la ganancia, sino que al final pues la mitad probablemente ahora sean aranceles y la otra mitad sean costes logísticos, con lo cual tampoco queda mucho más aquí. Y hablar de cooperativas teniendo aquí a Emilio, pues creo que bueno, tendríamos también, podría sentar mucha cátedra también a catalanes y a vascos sobre lo que son las cooperativas. En otra reunión, eso mismo, eso mismo. Venga, continuamos por ahí, que habéis pedido voz. ¿Está el micro por ahí? O bueno, perdón, la había solicitado él antes. Non modees, no. Digo porque creo que me preguntará a mí sobre o viño, pero creo que hai aquí unha persona bastante máis autorizada que min, que é Fernando Lagueira, que igual te pode dar a súa opinión sobre o tema. Veña, perfecto, pois anotamos a Fernando, pedir aquí a palabra e logo pasamos con Fernando. Veña. Bos días a todos. Bos días. Hombre, despois da... No, perdón, nada, al revés. Pasa que a analítica foi non global de todo, pero bueno, en 5 minutos nos dio un repaso bastante curioso, ¿no? Pero bueno, eu vou volver un poquiño máis á terra, tal, é unha cousa que sobre todo vai pa vos os dous, por o debate que establecestes con Sarai, non? Que evidentemente o mundo vai a onde vai, a evolución é a que é, as novas tecnoloxías son as que son, pero curiosamente, vou falar dun feito moi breve, concreto. Dentro de todas as reunións que mantivemos desde a asociación, con diferentes empresarios, con reunións despois, un dos puntos principales que se pediu e que é un dos obxectivos que esperemos que ahora pronto vai por ti, David, o sea, unha das que che toca, é o tema de que os empresarios pedían reunirse entre os empresarios físicamente. O sea, non perdamos tampouco, o sea, eu son un partidario, un tolo, un inútil, pero un tolo das tecnoloxías, do que nos fixo evolucionar, pero ollo, non perdamos, por o que vexo, é unha opinión de moitos dos empresarios, por non decir todo, facer os networks famosos ou sí. Networkings, para reunirse, coñecerse e saber as dificultades, pero á súa vez as fortalezas que temos como Ribeira Sacra, eu falo como Ribeira Sacra, porque evidentemente é unha das cousas que me gustaría tamén, claro, arrimar as coa sardiña, a nosa. Que opinades, da que creo que é fácil de saber, a clave do asociacionismo da Ribeira Sacra como tal, de un territorio tan particular, de un territorio tan marcado por unha división dun río que marca moito, a menos esa é a nosa experiencia, verdad, Severino, o tema de Ribeira Sacra Ourensana, Ribeira Sacra Lucense, que opinades deso? Moitas gracias. Perfecto. Pois bueno, creo que yo lanzo a seres como persoas que están vencellados ao territorio. Sí, estou de acuerdo perfectamente en que as reunións e os contactos físicos son necesarios, non? Eu creo que o que me refería eu que a tecnoloxía che abre unha porta ao mundo que é indudable que o camiño vai por aí e a xente nova, as relacións que teñen é completamente diferentes. Ti hoxe non vas, como decía ela, ao local non sei que para atopar un mozo ou unha moza. Hoxe o fas en Tinder ou fas nas redes sociais, me refiero, indo aos extremos, non? Pero, evidentemente, as relacións sociais tenas que haber, e é lóxico, non? Nós non lle vendemos a nadie sin que nos veña a visitar a queixería. É a nosa publicidade que facemos, non? Porque queremos saber. Que a xente entenda o que hai detrás dese produto, non? E o esforzo que hai. Pero, como digo, é todo tal. Non é fundamental. E sobre todo entre nós, se estás nun territorio, saber o que che fai o veciño do lado, porque moitas veces non nos coñecemos, non? Evidentemente. Ni moito menos. Evidentemente, pero non hai que deixar dun lado ao outro. E en canto ao territorio Ribeira Sacra, eu que era un defensor dil e sigo sendo un defensor dil, a min me parece que ahora que se está desvirtuando xa todo, non? Porque Chandrexa de Queixe é Ribeira Sacra. Pódese considerar un territorio Manzaneda Ribeira Sacra? Me refiero. Pero son decisións de que ti ao final estás abrindo un melón que moitas veces o vas desvirtuar. E si Ribeira Sacra conseguiu, e gracias á denominación, eu creo que é un dos pilares fundamentales por o que Ribeira Sacra conseguiu facer un territorio, facer un nombre, foi a denominación do viño. Eu creo que sí que foi un papel, xugou un papel fundamental pa que nos sentíramos todos como un territorio e como unha forma de ver a vida e de traballar, pero creo que ahora mismo hai moitos intereses que se queren arrimar a ese facer ou esa forma de ser, que se está abrindo dunha maneira que vai desvirtuar completamente o que somos, non? E a min é un pouco o que me dá medo hoxe en día do territorio Ribeira Sacra, non? Sabendo que hai tres ríos, pero dous que son fundamentales, o Sil e o Miño, que teñen unha forma de facer e de ser cunha idiosincrasia moi propia e que se está abrindo a outros sitios que non sei eu si é positivo ou é negativo, non o teño a miña opinión ao respecto, e me parece que é un erro a abrir ese abanico, pero bueno, son decisións políticas que, como din por aí, con la Iglesia nos hemos topado. Bueno, pero para iso estes capacita precisamente son un primeiro paso. Agora toca vos a vos organizar o seguinte, non? Organizar o seguinte encontro. Iñaki. Pues mira, mi opinión es que al final estamos en un mercado global que ni Covadonga puede, aunque nos venga ahora con un cheque de 100 millones de euros, no, desde aquí no vamos a cambiar nada. Quiero decir, es un mercado global, las tendencias posiblemente ni las de marcado Europa hoy en día, las marcan los propios ciudadanos. Es decir, los ciudadanos, pues, si deciden comprar y no ir al comercio local, yo soy presidente de una asociación de empresarios, es un factor que parece que estamos peleando, ¿no?, siempre, y a ver si compramos. Sí, podemos hacer un pequeño incentivo que compren un poco más, ¿no? O decirles que si lo compran ahí, pues tienen otros servicios, ¿no? Que eso lo podemos decir nosotros, lo tendría que decir la propia empresa. Pero estamos en un mundo global y yo creo que la tecnología no la tenemos que ver que es la que nos desune, sino que nos une. Y te pongo un ejemplo. Tú si estás bien conectado tecnológicamente, en segundos ves una cosa que está pasando en el otro mundo y puedes aprender. Yo creo que la mentalidad gallega está muy cerrada por el clima. El clima hace que estás más en casa en invierno, tal, te dejas de relacionar con la gente y eso provoca un cerramiento en tu casa, con tu entorno de vecinos, tus hijos nada más y tal. Al abrirla al mundo, creo que nos tiene que servir que utilicemos esa mentalidad pa ver otros avances, ¿no? Yo si me dedico, como el Suso, al queso, pues tengo que abrir avances a ver otras queserías, a lo mejor que no sean iguales, pero qué modelos están utilizando para que esa quesería pues produce más calidad, la inteligencia artificial que comentaba él, para predicir aquí 2 meses lo que voy a hacer. Quiero decir, la tecnología es como todo, si se utiliza para que se tiene que utilizar, es productiva, productiva a nivel global y a nivel social. Sí, ahora estamos en un mundo que están cerrando, pues, si no vas a un bar, pues no hay social. Pero eso no lo decide la tecnología, lo está diciendo la sociedad. ¿Que va a dar la vuelta? No lo sé hasta qué punto. ¿Lo podemos hacer económicamente, dar la vuelta? Yo te digo que nada más podemos hacer es intentar unirnos, digamos, a unir la gente a través de estar muy conectados para que entre todos ese lazo de unión. Yo soy el primero que creo que hay que hacer muchas reuniones presenciales. Yo desde que estoy en la Asociación de Empresarios tomé la iniciativa de hacer una, ahora se van a hacer 2 comidas anuales porque la gente lo demanda. Pero dice, hostia, yo no sabía que este se dedicaba a esto, que esto, que hace este producto, que... Y creo que hay que hacerlo a nivel global para ayudarnos, ¿no? Y que si, yo qué sé, si hay un chico que monta placas solares, pues tenemos que ayudarlo a él que las monte en mi nave. Y no montarnos en... ¿Por qué? Porque me va a atender mucho mejor que el que me venga de, claro, de Zamora, no, ¿no? Pero aí hai unha cuestión que está clara, é dicir, al final o factor humano somos persoas, a innovación vai de persoas, o noso comportamento está condicionado pola nosa historia, polas nosas características climatolóxicas, incluso se queremos, e polo presente. Pero gustoume algo que ten que ver cos dous, unha parte da conectividade e a outra parte de que non che vou vender se non vés a visitarme. Pero eu tampouco podo esperar a que pases por diante da miña porta, é dicir, teño que ir a buscarte. E a tecnoloxía é eso que nos pode permitir agora ir a buscarte. Ir a buscarte, traerte, e decirte, non só lle vas comprar a él, senón que vas investir aquí, porque mira o que hai, mira o que hai, mira o que hai, mira o que hai, non? E iso un pouco é o obxectivo de aquí. Antes de pasar con Fernando, están a xente no chat facendo así preguntas destas que todos queren marchar de aquí coa receita de como solucionar todo isto. Unha persoa, voulle dicir o nome porque tamén que teño o seu protagonismo, Miguel Pazo, que tal Miguel? Nos pregunta, tendo en conta que o 80% do emprendemento en España fracasa en menos de 3 anos, xa falaremos da burbulla do emprendemento, na vosa opinión, como, de que maneira poderíamos incentivar, ademais deses bonos fantásticos, incentivar a xente xove? Yo es unha das cosas que quería mencionar, porque sí, ese dato es verdad, 70% fracasa, pero en rural es el 20%. Vale. ¿Veis ese dato? En zonas como Chantada, o, yo lo sé porque de eso, no fracasa. ¿Por qué motivo? Porque a lo mejor hay más acompañamiento ciudadano. Yo siempre pongo un ejemplo. Mi empresa, uno de los éxitos fue llevar la fibra donde no llevaba nadie, por el otro la ubicación. ¿Por qué? Porque a día de hoy mi empresa puede ser más visible aquí en Chantada que si estuviera en Coruña. ¿Por qué? Porque yo creo que somos de las tres empresas que tenemos más empleados en Chantada, que a lo mejor tenemos más facturación, y eso lo podemos contar y es fácil mencionarlo, porque la gente se fije con nosotros, ¿no? Si estuviéramos en Coruña en un polígono, seríamos a lo mejor pues la penúltima, ¿no? Es decir, uno más. Por lo tanto, creo que estratégicamente una empresa, si se geocaliza en el rural, es muy positivo. Hai ese efecto xenerosidade que falábamos sí. antes, non? Ti se estás no rural, sempre está o de que pois, lle vou coller a este de aquí que de aquí, non? Mencionando el tema de los patrocinios, nosotros patrocinamos por aquí la zona casi todas las entidades deportivas, carreras populares, a veces podemos aportar poco, a veces aportamos ayudas pues, a humanas o a vehículos o lo que sea, pero aportamos algo, qué decir. Claro. Yo qué sé, una compañía grande no aporta nada directamente a una carrera que se haga en Monforte o en Chantada. Nosotros lo podemos aportar, ¿no? Digamos. No es que tengamos más dinero que ellos, que no lo tenemos, pero sí que tenemos la capacidad territorial de un poco de aportar en la sociedad. Las empresas tienen que tener una cosa clara, tienen que tener beneficios, tienen que pagar para que podamos tener una calidad de vida, que eso se tienen que hacer las instituciones, digamos, a nivel de medicina, a nivel de ocio, a nivel de todo, pero hay otra parte que la tenemos que también hacer las empresas, que es un poco lo social de la convivencia cercana. Yo puedo hacer en Galicia, yo no puedo hacer en Zamora, porque no de eso. Pero sí que las empresas tenemos que tener esa labor, digamos, de caer en el territorio. Yo hasta siempre pongo el ejemplo. Yo si tuviera que dirigir las ayudas, obligaría después a las empresas que retribuyeran cosas en el territorio. ¿Por qué? Porque si yo te estoy ayudando con dinero de todos, pues al menos que se beneficien, ¿no? Si no te beneficias directamente. Pero sí que pues el territorio quede una parte implementado en ese territorio como obligación. Así Es decir, pues a eventos, a entidades de fútbol que hoy en día, pues a nivel de costes, seguros, todos se las ha disparado, no se han sustituido. Hay 4 personas ahí dedicándose alma y cuerpo porque los niños jueguen a fútbol, ¿no? Eso tenemos que hacer las empresas. Lógicamente, tenemos que tener la mentalidad que hablaba él. Grandes empresas juntas, fuertes, para que tengamos la capacidad económica. No la empresa de 2 personas que no va a poder nunca aportar nada. Sí, eso nos modelos de innovación, por suposto, impacto social, pero logo está ese modelo de empresas tractoras, ¿no? De que sexan as que poidan tirar. E que entón poderíamos reformular a pregunta, non? En vez de que como poderíamos atraer a xente xoven, como poderíamos atraer a empresas grandes a que se fixen aquí no territorio? Que lles temos que ofrecer dentro do rural? Yo creo que hoy en día en el rural es que se puede asentar cualquier empresa que se tenga una base tecnológica, que no sea ciertas cosas físicas que no podemos ubicar una fábrica en un monte porque tiene una logística a lo mejor no puede hacer, ¿no? Pero yo tengo un muy buen amigo que es un arquitecto de los mejores que hay en Europa, se dedica a eso, y su empresa, yo lo conocí de aquellas en Cataluña, y su empresa la tiene ubicada en medio de una aldea. Dice que la gente le produce más, no tiene estreses al llegar al trabajo, tiene un entorno que, si estás diseñando un edificio pues, muy emblemático, pues necesitas desconexiones, relajación, van a correr, vuelven, tiene bicicletas para que vayan. Es decir, yo creo que las empresas tenemos que adaptar a ese modelo de negocio, ¿no? Digamos, y que veamos la capacidad que no tenemos que estar 3 horas antes en un metro para llegar, ¿no? Digamos, yo pongo un ejemplo, un tío mío vive en Vigo y cada día está 3 horas en el coche para llevar al neto a las actividades, a recogerlo y tal. Dime una persona en una aldea que esté 3 horas para llevar a alguien a una actividad. Yo vivo en una aldea, a un kilómetro y pico de Chantada, tardo 5 minutos. Y les llevo a todas las actividades. Tengo las actividades a 5 minutos. Es decir, y tengo más actividades yo gratuitas, en este caso Chantada, que las tendría él. Es tempo. Hai outra cuestión tamén interesante con isto. Empresas tractores, buscamos empresas grandes, pero a veces o tamaño importa, non? E non fai falla crecer moito. No voso caso, coa vosa quesería, vedes que ten un límite ou isto pode crecer mentras exista mercado? Non, podría crecer de feito nos podemos multiplicar a produción por 4 si fóramos capaces de ter máis base territorial e máis parcelas alí que temos mercado para moito máis. Outra cousa é que a nosa filosofía vaya por outros derroteros e nos guste ter un pouco a queixería como unha matriz na cual é o noso xuguete e a través dos bonos de innovación que dixemos antes, pois teñamos outras dúas líneas ou tres de actuacións completamente diferentes, non? Tema Neste máis caso, de organización, non? Exactamente, neste caso, bueno, pois temos 3.000 metros cuadrados no polígono que iremos a construir ahora para principios do ano que ven, no cual desarrollaremos un kéfir especial con adaptógenos que estuvemos desarrollando ca aula de produtos lácteos e con Hifas da Terra para facer un produto completamente novedoso no mercado, non? E unha liña de manteigas. Pois estamos traballando cunha spin-off da universidade para facer un leite de fórmula infantil, non? As membranas que recubren as proteínas e as beta-capa caseínas da raza jersey é o máis parecido á leite materna. Entón, estuvemos desarrollando unha leite de fórmula para rapaces hasta 6 meses que ten un potencial enorme, non? Entonces, sí que hai outra línea de negocio para poder crecer en plan xa máis industrial e máis de volumen, pero nós o que queremos é que Airas Moniz continúe sendo o que é, non, un referente en Europa dun produto de calidade, dunhas natas de calidade, de manteigas de calidade e de queixo de calidade, que sexa referente nos mellores restaurantes e nas mellores tendas especializadas. Atopar ese modelo. Imos ir concluindo, e introducíanos antes a Fernando, que estarás por aí. Facíamos referencia ao mundo do viño, plena transformación, pasou uns anos dun crecimiento brutal, agora, pois, bueno, parece que hai datos de que o consumo disminúe, alo menos nos tintos, os brancos estánse xa posicionando como unha bebida premium, nalgún caso. Bueno, na túa experiencia, que non é pouca, cal é o teu diagnóstico de situación e por onde sairemos? Bueno, sí, óyese ben. Sí. Por alusións tamén, pois debo empezar por decir que a Ribeira Sacra dá a sensación en este momento que algunha xente está moi interesada en falar mal dela. Estou notando últimamente, pois, a verdad que non sei moito por qué, pero penso que estamos no mellor momento da historia. O meu proxecto naceu fai 45 anos de cero. Partimos de cero, cero, cero. A Ribeira Sacra está poblada totalmente do que nós buscábamos naquel día, que era plantación de viñedo, recuperar a nosa historia. Fixemos un traballo da viticultura de recuperar a historia dos pueblos. Recuperamos a historia dos pueblos. Pueblos como Dobade, que non vivía nadie alí, e vivían en Vigo, na Coruña, en Santiago, donde sea, recuperáronse todas as casas que estaban derrumbadas. E min me sabe fatal escoitar que se diga que en este momento a Ribeira Sacra está nun mal momento. O que están en moi mal momento é o ser humano. O ser humano ten a mente agotada. A partir da pandemia estades falando de innovación. Eu digo, Totalmente innovación. Este ano vin por primeira vez tratamentos con drones. Pero o dron non é humano. O dron vola, pero por abaixo non traballa. E houbo pérdidas por os tratamentos en dron, houbo xente que perdeu totalmente todo. Entón é moi fácil falar de nova tecnoloxía, pero a nova tecnoloxía pa min é recuperar a población, o ser humano e sobre todo esas persoas que botamos en falta, porque nós facemos unha viticultura humana, somos a única viticultura galega, por non decir a quinta do mundo, de montaña. Que quere dicir a montaña? Pois que non é unha llanura, non é fácil de cultivar mecánicamente, iso entende calquera, non? Entón, bueno, estamos no mellor momento da historia. Temos poboación, bueno, comparto totalmente o que falou Suso e o noso compañeiro da túa xanela, pero hai que non olvidarse da poboación. O problema do relevo generacional non existe. No meu caso, creo que son dos pouquiños que ten un fillo que leva xa 9 anos incorporado ao proxecto. E logo tamén oín, bueno, pois o tema de cooperativas e todo esto. Cooperativas son necesarias donde son, pero aquí non somos importantes por a nosa identidade. Primeiro lugar, hai que respetar a identidade dos pueblos. A diferencia entre o río Sil e o río Miño en viticultura é enorme e as dúas son necesarias. Cal é a mellor? A que máis che guste. Ahora, cual é o problema? Pois que temos que ser creativos, temos que ter talento, temos que ter mans humanas e, sobre todo, o que temos é que darnos a conocer no mundo. Eu veño ahora de Burdeos. Parécevos pouco éxito que unha adega galega este na Place de Burdeos. Ese é un éxito da Ribeira Sacra. Non é meu, é da Ribeira Sacra. Que estemos ao lado dos grandes chateaux franceses, que eu este tratando ca aristocracia francesa do viño, que estemos a nivel mundial. É un mal momento para a Ribeira Sacra. Parece que as noticias xa non cotizan. Non sei o que cotiza. Ahora, o problema, repito, vainos vir, non é que veña, xa o temos. Están as vendimias alargáronse casi un mes. Sabes por qué? Porque non hai quen corte a uva. E podemos traer máis innovación, e podemos traer o que queirades, pero isto, se non solventamos o problema humano, e outro problema é que non nacen pequenos nas aldeas. O problema desa xente que di, que ven, que é, lóxicamente, unha persona cunha profesión moi definida e que é fácil, eu tamén pensei que eran necesarios que viñeran os abogados, que viñeran, en fin, ingenieros, que viñeran todos para as aldeas, pois no momento que veñan, traerán o servicio, contratarán un servicio aquí. A señora do pueblo, pois, podralle facer un traballo doméstico, un rapaz limparalle o jardín. Vedes como están as aldeas cheas de silvas. Galicia é un matorral. Veñen o que veñen, pero non limpian. Non desbrozan. Aí es que decir, oiga, tiene que desbrozar eso. Entonces aquí podemos falar de éxito, que o temos, pero temos que tamén ser conscientes nestes momentos das nosas debilidades. Temos moitas fortalezas, pero temos moitas debilidades. Nada máis. Gracias. Perfecto, pois moitas gracias. Coido que a xente así o entende. Sen dúbida, é dicir, isto ao final a innovación vai de persoas, a tecnoloxía pois é un aliciente, non? Falábamos antes de negocios como é o da farmacia, nos cales os ciclos de innovación pois son moito máis longos, noutros procesos nos que a tecnoloxía nos permite acortar. Hai unha cuestión indiscutíbel que, se estamos a falar da Ribeira Sacra, a propia xeografía, que antes falábamos do clima, pois a propia xeografía vaiche condicionar tamén. Por moita automatización que lle queiras meter, entón, bueno, fagamos singular, non? Fagamos único, fagamos auténtico. Había algún que queríades participar? Esto é enriquecedor. Mirade, un inciso quería facer. Eu, persoalmente, fun unha rapaza que marchei de Monforte con 17 anos, estive vivindo en Tenerife, en Vigo, en Madrid, bueno, en varios sitios, porque a idea que tiñamos no noso momento era que, como ben sabedes, que o éxito estaba. nas cidades, non? Que o éxito estaba onde vai todo o mundo e precisamente como comentaba Iñaki, hoxe en día o rural é a oportunidade de éxito máis palpable. Porque por a diferenciación, precisamente por a falta de competencia e pola cercanía cos clientes. Entón, que pasa? Que eu, neste traxecto que vos comentaba, coñecín a moitas persoas que están deseando, xóvenes que decimos non queren traballar, deseando encontrar un anuncio en Instagram, non? Ven a trabajar a Australia, tanto dinero a la semana, vamos a vivir nuevas experiencias, ¿no? Y luego se encuentran con un panorama en el que tienen que trabajar en el sector agrícola, ganadero, pues 12 horas al día, evidentemente cobrando mucho mejor que aquí, ¿no? Pero en unas características en las que vivirían muchísimo mejor, por ejemplo, en la Ribeira Sacra, ¿no? Entonces, yo creo que de esto somos conscientes de alguna forma, pero yo lo vivo a diario, o sea, gente de Vigo, gente de Madrid, desde el COVID hay muchísima gente que está deseando encontrarse un anuncio que le diga, ven, te ofrecemos esto, esto, esto y esto, y somos anfitriones de tu nuevo estilo de vida, ¿no? Entonces yo creo que debemos de tener una acción primero de unión y después de que si queremos engrosar lo que viene siendo el plano ciudadano, debemos de publicitar la Ribeira Sacra como ese lugar en donde puedes vivir bien, en donde tienes trabajo y en donde puedes crecer como persona y tener un estilo de vida con una calidad totalmente diferente, ¿no? Así. Totalmente de acordo. Así como hai uso, tamén hai abuso. E hoxe en día, pois, todos sabemos o que está a pasar polas redes sociais. Eu non sei se é unha consecuencia do COVID ou non, pero que hai moito despistado. Hai moita xente que anda noutro mundo, non? Eu sempre digo, gústame dicir isto de que, joder, sempre que estás neste tipo de encontros, están por un lado a xente falando de que non atopan talento para facer, e logo estás vendo as cifras do paro e dis ti, que hai algo que non me encaixa. É unha conta moi sinxela de facer. Entón, coido que sí, que hai moito despistado. Coido que tamén, neste caso, e o falábamos antes, non? Dende esta parte máis empresarial da sociedade, temos esa responsabilidade tamén de nos tirar de aí, non? Bueno, e o que queira aceitalo, pois que veña e que saiba que ten oportunidades, comentábalo el, non? É dicir, que sí, hai moitos pensadores de drones, pero eu necesito alguén que me veña a cortar as uvas, e non hai. Bueno, pois a xente pode ver que aí ten unha maneira de poder entrar a coñecer o produto, a coñecer o proceso, a coñecer a metodoloxía, todo aquilo que fixestes vos de preguntar, pois é unha maneira de entrar. E logo, se queres, pensa no dron, pero primeiro aprende a cortar dende abaixo para saber como hai que facelo. É un proceso de transformación, e mencionabas agora a parte de comunicación. Parece mentira que na sociedade que estamos con máis comunicados, que está todo o mundo sabendo que estamos aquí todos, pois ao final os estamos a reivindicar que nin sabemos o que fai o noso compañeiro, que fora están falando de nós unhas cousas que non se corresponden, que temos persoas referentes no mundo dunhas materias, aquí parece como que estamos aínda pois, esperando a ver a que pasen as cousas, non? Así que algo tocará facer por aí. Yo quería hacer un inciso en eso. Sí. Hay que ver la población. Antes, por ejemplo, en entornos rurales, o trabajabas de ganaderías, y la mujer a lo mejor era profesora, funcionaria, o si no, no tenía dónde ir, ¿no? Yo quiero hacer un inciso que, al final, si conseguimos asentar nuevas empresas tecnológicas, ¿no? O que no a base de nuestro, digamos, que desarrollen otros productos, Sí. creo que podemos romper ese hielo de o trabajas aquí o allí, ¿no? Yo pongo un caso ejemplo en nuestra empresa, en los 5 años, han nacido 12 niños. 12 niños, quiere decir, es una cifra, nos dieron hasta como un premio hace un año, sí, unas cifras de eso, ¿no? Claro, yo sé la mentalidad que tendréis las empresas, hostia, 5 meses, ¿no? De eso. Pero tenéis que ver la otra mentalidad, que es decir, pues a lo mejor damos algo distinto y la gente estaba en un énfasis de la vida y le provocamos, pues, no sé, pues calidad de trabajo, o provocamos futuro, o quiero decir, ese énfasis lo tenemos que reflexionar. Porque a lo mejor esa marido ou mujer, ¿no? Hoy en día que se trata igual a paternidad, que a día de hoy trabaja en nuestra empresa, a lo mejor la otra pareja pues puede estar en una viñedo, ¿no? Y después, a lo mejor a raíz de la atracción nuestra, podamos a atracción de nuestra como de outras empresas. Quer dicir que si asentamos población diversa, la pareja, en este caso, puede trabajar en otra parte de la necesidad que tenemos. No todo, no porque uno sea creador de páginas web, el otro tiene que serlo, ¿no? Quiere decir, puede ser que le guste pues la de eso. Es decir, al final es atraer población para que tengamos la mano de obra, ¿no? O mellor incluso é que non se dediquen ao mesmo sector, que sí, é lo mejor. Sectores diferentes. Es lo mejor. É casi mellor. Que sería lo perfecto. Moi ben, temos unha intervención máis Sí. por aquí. Hola, que tal? Tal? Mira, falando un poquiño da importancia desa de fijar población, non? Sempre se fala un pouco pois de que hai que atraer empresas, hai que atraer fábricas ou cousas que veñan para aquí para poder fijar poboación, non? Pero eu penso que hai unha variable que cambiou nos últimos anos, que non se suele falar dela, que é, bueno, tras o COVID, bueno, tal e como están as circunstancias nas grandes cidades, non? Ese éxodo que houbo pois de toda a xente xoven, por exemplo, da miña generación, que estudiou unha carreira e nin se plantexaba vivir aquí, o sea, a súa idea era marchar, pois agora estase un pouco dando a volta, non? Entonces hai moitísima xente pois que son xente pois enxeñeiros ou informáticos, xente así, que agora mesmo non ten por que traballar na grande cidade, que está facendo teletraballo. Eu conozco moitos casos de xente que se está vindo para aquí, incluso xente que non é originaria de aquí, porque aquí o principal que podemos vender, penso eu, é a calidade de vida, non? Aquí temos todos os servicios, temos un paisaxe increíble, temos boas condiciones climáticas, temos moitísimas cousas que, bueno, que parece que damos por feito, non? Pero que realmente son grandes vantaxes. Temos a media hora o AVE, temos a unha hora tres aeroportos, temos grandes cidades a tiro de pedra, e penso que eso é unha gran vantaxe, non? Entonces penso que ao mellor unha das cousas que se deberían facer, pois é darlle un pouco esa volta e non ir buscar a empresa que veña para aquí a establecerse aquí, non? Senón ir falar con esas empresas tecnolóxicas e falar pois cos traballadores directamente e que sean venderlles esa calidade de vida que hai aquí, non? Para que esa xente que igual está vivindo en Madrid, en Barcelona, pagando 800, 900 euros por compartir un piso con tres descoñecidos e pagar por unha habitación, non? Pois que veña para aquí, porque con 25 anos compartes piso con calquera e vives de festa e dache todo igual, non? Pero cando xa cumples certa idade, a partir dos 30, 35 anos, pois queres pois eso, xa establecerte un pouco, igual xa estás coa idade de ter fillos e tal. Eso sería unha forma, penso eu, moi interesante de atraer talento e robarlle ese talento ás grandes cidades, non? E traelo para aquí. Aparte, normalmente, esa xente cobra salarios elevados, que aquí pois probablemente terían unha capacidade de aforro interesante, non? E poderían desenvolver o seu traballo pois gracias ás conexións informáticas e tal, perfectamente, non? E atraer ese talento, pois probablemente derive en que no día de mañán pois esa xente pois innove ou se xunte e teñan tanto a capacidade de talento a nivel formativo, experiencia laboral, como esa capacidade económica para poder invertir no territorio, non? Entón creo que é unha variable que non se ten moito en conta, que está pasando, pero está pasando sen que a propia Ribeira Sacra esté incentivando que eso pase, non? Entonces creo que eso sería algo interesante porque bueno, agora mesmo ese éxodo do rural hacia as cidades en postos tecnolóxicos e xente moi formada, pódese dar a volta. Eu coñezo moitísimos casos de xente que está vindo para aquí, que traballa en empresas de Barcelona, de Madrid, de Sevilla, incluso de Coruña, Vigo, e que ten que viaxar dous veces ao ano a súa empresa pois, para facer unhas xornadas ou a cena de Navidad, <laughs> pero que o resto do ano están aquí. E todo o mundo que ven destaca eso, que aquí se vive moi ben, que está todo a tiro de pedra, que o paisaxe é increíble, que a xente, bueno, pois é moi amable, moi educada, e que temos unha vantaxe, temos hospital, temos colexios, temos. Temos absolutamente todo para que esa xente poida vivir mellor do que está vivindo pagando un porcentaxe bastante ínfimo comparado con como está facendo. Non sei se como vedes vos. Sí, yo en eso comparto totalmente, sobre todo lo que comentaba él, ¿no? Ahora parece que la Ribeira Sacra hablen mal. Yo creo que la calidad del vino es el mismo ahora, o mejorada que comparado que hace unos años, ¿no? Problema, pues que ha cambiado el consumo humano del tinto a lo mejor más al blanco, por eso las empresas tienen que innovarse, adaptarse a ese mercado, o al blanco, o mejorar el suyo, o buscar fórmulas para que su producto siga vendiendo. Pero eso no quiere dicir que la Ribeira Sacra esté mal, ao contrario. Yo creo que cada vez está la mejor situación, pero la despreciamos como parece que no la queremos, la queremos desvalorizar, ¿no? Y no es así realmente. Yo creo que el vino cada vez es mejor, mejor calidad. Lo único, pues, que hay un problema, pero no del tinto de aquí, a nivel mundial, pero solo hay que las empresas innovar de cómo sacan ese producto, pero la calidad es perfecta, quiero decir. Y eso es lo que tenemos que meternos en la mente nuestra, ¿no? No porque se venda menos, ya es la Ribeira Sacra es mala, ¿no? Al contrario, ¿no? Así. O que queredes que diga? Que isto é un debate moi complexo, moito máis complexo do que pensamos. O que veña este tipo... Eu sinceramente tampouco estou vendo que veña tanta xente vivir aquí. Sí que é certo que ao mellor hai algúns que compran unha casa e que se veñen un mes de vacacións, ou hai moito de retornado emigrante, pero non vexo eu, polo menos na zona na que estou eu, de Chantada, que haxa moita xente que veña a vivir aquí todo o ano e que traballe en ese tipo de profesións liberais ou tecnólogos ou eso, non. E os que veñen, os poucos que veñen, pasa un pouco o que decía Fernando. O sea, están no seu nido traballando, pero que ao final as terras quedan completamente abandonadas. Entonces, o que se decía antes, nin se desbroza, nin se limpia, cada vez hai menos parcelas que se traballan. Nós temos unha foto dende a queixería do ano 76 que se ve toda chantada, bueno, hasta un alto que hai alí, unha extensión enorme de terreno e non había un solo árbol. Estaba todo cultivado e traballado. Hoxe, casi non ves unha parcela traballada, ningún prao. É todo monte, bosque. Absolutamente, non lle chamo bosque, chámolle monte, porque non se xestiona. Por eso está habendo os problemas que está habendo. Entonces, eu conozco algún, moi pouquiños dos que veñen vivir aquí, e o único que queren é ter a súa casiña, pero non queren nada máis, as terras quedan abandonadas. E é un problema estrutural que ten este país e que como non se lle meta mao, estamos vendo o que vai pasar. E vai quedar todo, vai quedar todo a alma de Dios e vamos a arder todos. O sea, estános chegando a casa os lumes precisamente por ese motivo, non? Entonces eu creo que hai un problema de fondo moi importante de políticas que se están facendo dende a Xunta de Galicia que non se lle están, que creo que non se están enfocando ben, que non se está poñendo xusto o foco no orixe do problema. E nos estamos evadindo en cousas moito máis superficiais, non? E eu creo que este é un problema de fondo moi importante que se debería poñer sobre a mesa e que se debería facer unhas políticas orientadas a aumentar a demografía do territorio, a poblar o territorio, evidentemente, que non pode ser un territorio como viñamos conocendo hasta ahora, de 33.000 núcleos de población, me parece que temos somos, non? A mitad dos núcleos de población que hai en España, todos habitados con todos os servicios, evidentemente que eso non vai poder ser nos tempos de hoxe en día, pero eu creo que sí que hai que tomar políticas e medidas para ter o territorio, ao mellor non tan espallado, pero moi espallado e que esté todo traballado, non? E que o monte non sea monte, porque o día que o monte é monte, pasa o que vemos, non hai que xestionar eso, e eu creo que as administracións son un pouco as que deben encauzar e tomar riendas nesto, non? Porque nós ao final somos un graniño de area que podemos aportar ao noso. Fernando pode traballar a terra que pode traballar e non dá máis, e os que están aquí tamén, e nós as parcelas que damos feito, pero creo que hai un problema máis de fondo, non? Nós queremos máis terra e non a podemos ter, e están abandonadas diante da nosa casa e non somos capaces de poñelas a producir, non? Entón eu creo que é un problema moito máis profundo e que hai que abranguir desde varias perspectivas e desde varios puntos de vista, non? Pero a administración sí que Eso é do que sí do que falábamos, non? De ese concepto de innovación no cal bueno, pois haberá que moverse do espacio que ocupábamos ata agora, cambiar as cousas e irse hacia eses novos espacios nos cales, bueno, uns se poden sentir máis cómodos, outros non, pero que sí que se require que exista ese cambio. E para ese cambio, a min gústame concluir sempre, bueno, este ciclo cunha pregunta. Temos aí algunha intervención máis do público, tres intervencións do público. Bueno, pois imos priorizar o público, entón que son os protagonistas hoxe. Pois veña, adiante. Bos días a todos. Eu son Manuel Eirín, ex empresario, ex profesor. Actualmente, como hobby, dedícome, en colaboración con outros, á innovación no medio rural, o desenvolver artiluxios, sistemas e innovacións que faciliten a vida no campo. Non podo por menos que lembrarme dunha anécdota nun acto similar fai moitos anos, presidido naquel entonces polo xa desaparecido don Eulogio Gómez Franqueira. Ao final do acto, unha das persoas asistentes ao evento levantouse para felicitalo, dándolle gracias porque a súa vida había cambiado gracias á iniciativa de Franqueira. As verbas que pronunciou don Eulogio tras recibir esa comunicación permanecen na miña memoria. Díxolle, agradézcolle as súas verbas, pero eu teño moi claro que non sei nada, son simplemente un maestro de escola, pero teño moi claro que me teño que rodear de xente que sepa. Actualmente, os sistemas de goberno, políticos, céntranse basicamente en dar subvencións hacia uns obxectivos determinados. Iso é como o dito de dalle un peixe pa que coma ou enséñalle a pescar. Se lle damos unha subvención e o que a recibe non ten a capacidade intelectual de administrala debidamente, eso pérdese. Nunca retorna a donde volveu. Ese diñeiro dunha subvención provén dos nosos impostos e, obviamente, o objetivo desa subvención é que esos impostos generen beneficios que revirtan en favor da sociedade. Cando eso non sucede, aí hai un desequilibrio claro. O mundo rural ten dúas acepcións moi importantes desde o meu punto de vista. Unha, que un mundo constituído por pequenas empresas, moitas delas familiares, é imposible que den quiebra. En quiebra pode dar unha gran empresa e mandar miles de empleados á rúa. As empresas familiares traballarán arreo antes de darlle a volta á chave. Por iso que as empresas creadas no rural por familias teñen un futuro moi veraz. E dito isto, hai que analizar o mundo actual donde vivimos. Por que podemos invitar á xente a montar un negocio no rural, na aldea? Pois, tres cosas hai en la vida: salud, dinero e amor. Saúde. Moitas das enfermedades modernos, estrés, depresión e outras que non menciono, parten dunha vida artificial para a cual non estamos preparados. Durante miles de anos, o ser humano viveu no campo, en contacto ca natureza, respirando aire puro, traballando e vivindo da terra e dos seus produtos. É como se collemos un paxaro que vive en libertad e o metemos nunha xaula, morre. Non está acostumbrado a vivir en cautividade. O noso sistema rebélase contra esa vida artificial da ciudad pa a cual genéticamente non estamos preparados. Uns adáptanse e outros non. Pero non é normal que co nivel que temos hoxe de tecnología, de conocimientos, de tratamientos médicos, haxa as colas que hai no Sergas. E moitas delas son quero unha baixa porque estou deprimida ou porque teño estrés. Eso no medio rural non existe. Por lo tanto, pa a saúde é importante. Diñeiro. A ver, hoxe en día, para que un produto teña acollida na sociedade, é dicir, eu teño que fabricar o que a xente quere comprar, non o que eu quero vender. Polo tanto, teño que fabricar, producir cousas singulares, diferentes. Podo producir uns ovos diferentes, cunhas propiedades terapéuticas determinadas, iso é un estudio, usando o lema de Franqueira, hai que rodearse de xente que sepa. Universidade de Vigo, centros tecnolóxicos, aí é onde está o coñecemento. Eu podo ter unha idea, pero o meu coñecemento é limitado, moi limitado, porque hoxe o mundo do coñecemento é impresionantemente amplio. Por lo tanto, Internet é importante, pero un Internet aí cabe todo, a verdad, a mentira, a falsedad, o fraude. Pero hai que discriminar. A información que se obtén a través desa fibra óptica é moi importante, moi interesante. Pero quen discrimina? Como sei eu que o que vexo aí é realmente aproveitable ou me estou metendo en algo incierto? Polo tanto, hai que rodearse de xente que sepa. A universidade ten científicos impresionantes que non nos vemos no medios de comunicación. Pero eu participei con eles en proxectos realmente de moitísima enjundia. Desgraciadamente, ou non nos supemos expresar, ou non nos superon entender, porque non recibimos apoio. Pero nós ofrecíamos, entre outras cousas, pois, por exemplo, que unha colmea de abellas, en vez de producir 100 euros ao ano, producira 600. Ou, por exemplo, que un viño tinto que está en declive se convertira nunha medicina. Ou que uns ovos de pita foran polarizados para que esta persona ten unha doenza ou aquela outra, que axudaran a paliar ese aspecto. E moitas, moitas cousas máis. Temos máis de 30 proxectos de innovación, moitos deles xa generaron empresa e compañeiros de viaxe importantes. Podo mencionar algúns. Jesús Simal, un dos maiores científicos en cuestión alimentaria a nivel de Galicia, Gustavo Peláez, que me acompaña da Universidade de Vigo. É dicir, temos xente con moita capacidade. O que temos que facer é uso de esa capacidade. Por lo tanto, generar empresas no rural, sí, pero eu penso que a administración moitas veces en vez de dar cuartos, tiña que dar enlaces para conocimiento. E que esos enlaces para conocimiento reforzaran o sistema productivo para que este non fora equivocado. Entonces a empresa non fracasaría. Esa é a miña idea. Nós podemos... A ver, un viño tinto que hoxe non ten aprecio, se ese viño tinto fora unha medicina, non porque o diga eu, contrastado científicamente, en eso estamos traballando, prácticamente xa o temos conseguido, que cabida tería no mercado mundial? Impresionante. Traballamos nun proxecto fai anos, quedou aparcado aí, de superalimentos, é dicir, vamos a facer un sistema de producción de galletas, pero que esa galleta sustituye unha pastilla. Esta galleta pa diabéticos, esta galleta pa intolerantes a non sei que. É unha fábrica de galletas medicinales. Non existe. A idea é fabricar produtos que non existan no mercado, porque se fabrica un produto, se eu me poño agora a producir, non sei, galiñas, imposible que triunfara. Por qué? Porque temos unha gran empresa que o fai infinitamente mellor do que o podo facer eu. Polo tanto, estou condenado ao fracaso nesa lucha. Non podo competir. Ahora, se eu saco un produto diferente, a cuestión cambia. E esa é a idea. Moitas gracias. Moitas grazas. Claro. Buscalo en non a través das redes sociales. No. O contacto directo Está moi é o máis apropiado e recomendable. Funcionou toda a vida. Moi interesante a aportación, sen dúbida. Sí, totalmente de acordo que hai que facer cousas diferentes. Logo tamén hai que ver se hai alguén que está disposto a consumilas, non? Porque ás veces, bueno, as. Os comportamentos do mercado non son os comportamentos lóxicos das persoas. E calqueira tipo de razoamiento humanista non cabe no mercado. O mercado é como é. Esto danos para falar nunha nova xornada de cal é o mercado que deberíamos crear e cal é o ecosistema que deberíamos crear de oferta e demanda, pois, bueno, nunha perspectiva moito máis imos utilizar sostible, no? Sostible para todos, pero o certo é que sí, o certo é que hai moitas innovacións que non chegan ao mercado porque non hai intereses nese momento no mercado, na industria, para poder chegar alí. E na segunda parte creo que todos coincidimos, xa que todos somos partes activas nese xogo dos impostos, non? É dicir, nós pagamos impostos e logo podemos recibir axudas. E obviamente cando alguén paga impostos, o que busca é que ese imposto teña o mellor retorno na sociedade. Cando un, antes o comentábamos, non? Cando un recibe eses bonos, sexa moito, sexa pouco, bueno, o que buscas é face o mellor posible. Comentabas ti un 98% de execución, que sexa algo destacábel que alguén <laughs> aproveite o 98% dunha axuda pública, xa é algo bueno, para poder debatir sobre isto. Temos algunha intervención máis, unha máis por alí, e logo, se queredes, dúas máis, tres máis. Bueno, non, o digo sobre todo por respetar os tempos dos que teñades outros compromisos, senón saber que unha vez que remate podemos seguir aquí conversando. Veña, imos con estas dúas últimas persoas. Bueno, yo intentaré ser breve. Yo me llamo Aitor, me dedico a la producción de alimentos de manera sostenible y quería hacer una pequeña reflexión porque, bueno, ya fui así como a varias jornadas de ese estilo y a mí me gusta diferenciar entre invertir en el rural que invertir desde el rural. Como comentaba, bueno, no sé cómo te llamas, no me acuerdo. Fernando. Está muy bien que haya, pues, nómadas digitales trabajando en las aldeas, pero si no hay el que recoja el vino y no hay el que siegue los campos o los cultive, el rural pierde su identidad. Y está muy bien la tecnología, por supuesto, tiene que venir acompañada del progreso, pero yo creo que ahora con todo esto del relevo generacional, estamos criando a jóvenes que quieran ser pilotos de dron y estamos apartándolos del que quiere recoger la uva. Entonces, se asocia mucho el trabajo de campo a lo que nuestros abuelos hacían, que yo no lo hago, yo no estoy 12 horas en mi explotación, yo tengo 12.000 metros. No estoy ni 12 ni estoy 8, de hecho en invierno estoy solo por la mañana y la puedo gestionar. Entonces, creo que ahora estamos viendo el resultado de hace muchos años de nuestros abuelos o nuestros padres nos dijeron, estudia, que del campo no se vive, que el campo es muy duro. Entonces se fue como deshumanizando esa parte en prol de internet, tecnologías, tal. Entonces yo creo que una parte muy importante que deberían de hacer empresas y administraciones, algo que yo hago en lo que es mi línea de negocio, es atraer a los jóvenes a las explotaciones, que vean lo que hay ahí, que vean que se puede trabajar el campo sin jornadas maratonianas, viviendo dignamente y que no es necesario que seas ingeniero, que puedes ser fontanero y que puedes ser albañil, que es algo que falta ahora, que no hay ingenieros, que no hay albañiles, que ahora buscas un tractor para desbrozar una finca y no hay, y lo que hay es un señor jubilado que no es autónomo, que se te cae en la finca y tienes un problema, y con el campo igual. No, es que no hay trabajo en el campo. Yo, que trabajo en el campo, veo lo que ofrecen a los trabajadores en el campo y los papeles brillan por su ausencia en muchos casos. Entonces yo creo que eso, desde empresas y administraciones, fomentar que la gente joven se acerque al campo, me parece la base para poder hacer que el internet llegue a todos los sitios y además que haya un abogado o haya un ingeniero trabajando desde el rural online, haya una persona que tenga una panadería, una frutería, porque si ese albañil, o sea, si ese ingeniero tiene que coger el coche para ir a la panadería de la ciudad, creo que ese no es el camino para que el rural se revalorice. Creo que hay que ir un poquito más a la base, y esa es la reflexión que yo quería. Sen dúbida. Moitas grazas. Creo que sí, que estamos todos de acordo niso. Dúas observacións así máis persoais igual. Xa non só investir dentro do rural, a min gústame moito falar de reinvertir, é dicir, o que se produce no rural Que volva para o rural. E isto é algo que ao longo dos anos, dos últimos 50, 60 anos, en calqueira dos sectores productivos en Galicia, se facemos ese análise de canto do que se produciu volveu a reinvertir, pois bueno, os datos brillan pola súa ausencia. En segundo lugar, como pai de dous fillos, un neno de 11 e unha nena de 9, non me gustaría nada máis que na escola lles ensinasen a pescar, que lles ensinasen o agro, que lles ensinasen o que son os recursos naturais. Lamentablemente iso queda na parte da educación na casa hoxe en día, que logo podemos convertilo en actividades máis ou menos de ocio ou actividades que lles poidan axudar a despertar vocacións, depende da actitude de cada un. Pero sí que estaría moi chulo algún tipo de iniciativa na que calqueira home, muller, calqueira xove deste país puidera pasar por aí, non? Puidera ter esa experiencia, como algúns tivemos a sorte de facer no seu día a súa vendima, inconscientes de nós, pensando que aquelo era unha carallada, logo rematábamos esa semana pois bastante con bastante coñecemento do que se refería aí, ou os que tivemos a sorte poder ir a pescar, ou os que tivemos a sorte poder ir ás patacas, ou os que tivemos a sorte de andar nesas cousas. Pero hoxe en día vivimos nunha sociedade na que iso non se prima. Queda máis como, pois eso, concepto de turismo rural, ir á aldea e facer turismo rural, ir a granxas escolas, é dicir, ao final o ver o teu tío é ir a unha granxa escola. Bueno, son cambios que se están a producir na sociedade e que de momento quedarán nunha iniciativa persoal de cada un de como queiramos educar. Podemos xuntarnos tamén e decidir que se queremos conservar esos elementos como parte da nosa cultura e como despertar futuras vocacións, pois facer estas iniciativas, xuntarnos e levalas. Tamén che digo, na miña experiencia, tampouco esperemos a que a administración sexa a que nos veña a facer todo. Xa bastante teñen co que fai. Incluso ás veces pois non xerar dependencia diso, porque senón os nosos propios ciclos de innovación vanse ver cortados porque non hai fondos públicos, entón non podemos innovar. Non, isto ten que ser cousa nosa e non depender, xa bastante nos poden axudar con que nos abran as portas ou con que nos digan con quen temos que falar en cada momento. Así que esa iniciativa particular, pois que tamén este aí. Non me quero estender, que eu non son protagonista aquí. Mais, veña, unha última intervención e así logo continuamos porque xa hai xente que está Bueno, que está coa yo me gustaría dos cosas solo decir y muy breve. Una de ellas, que se habló aquí de la universidad, me vino a la cabeza hace cosa de que estaba José Antonio Vilán de vicerrector, puede haber 15 años, ¿no? O 20, 15 años. Sí. Yo fui invitado y hacía algunas charlas en la universidad, en ingeniería, y me llevaron José Luis Freud y José Antonio Vilán y unos profesores a una nave de la universidad muy grande en Vigo, y me han dicho, mira, te vamos a enseñar este proyecto, un robot impresionante allí y tal. Esto es lo más innovador que existe en este momento para las fábricas, tal, tal, tal. Bueno, llevaba allí X años y le pregunté yo al final, le dije, muy bien, ¿y cuántas empresas utilizan este robot? Y vamos a ver esta innovación, ¿no? Y me dice, bueno, un poco una de Francia y tal. Y dije, bueno, pues este invento o no vale para nada o no lo sabéis vender. Vale. No sé en qué quedó la cosa. O sea, las universidades, yo tengo una relación con ellas, yo creo que está muy lejos de estar cerca del mundo de la empresa, en mi humilde opinión. Y después decir otra cosa. Hay que innovar. Hay que tener productos innovadores, productos clásicos, lo que ustedes quieran, hay que fabricar. Pero no nos olvidemos de una cosa. No vale para nada si no vendemos. Es tan importante. O más, saber vender y utilizar las herramientas para vender y saber a los canales y llegar al mercado, muchas veces que fabricar. Hemos visto muchos productos buenos y como no se vendían, la empresa se cerró. Bueno, perdonadme si No. llevo siempre un poco la contraria, ¿eh? Nada más, muchas gracias y perdonad. Nada, muchas gracias a ti. Sí, un apunte sobre eso. Son datos registrados. España es de los países punteros en producción científica. No tanto en producción técnica, es decir, patentes registradas desde la universidad, patentes llevadas a mercado. Eso queda ahí. Venga, continuamos. Gracias. Bueno, mi nombre es Rocío Cid. Quería hacer un apunte sobre un tema que me parece importante, que da para un debate bastante largo, que es el problema, como decía Xesús, que tenemos las empresas o que tienen las bodegas, como apuntaba Fernando, que es el que el trabajo en el rural no es atractivo. Sí, puede ser atractivo para una persona que se dedique a una parte ingeniera, una parte informática, que venga de una gran ciudad y tenga una calidad de vida aquí que no tendría Madrid, Barcelona, Valencia, Sevilla, da igual, pero no hacemos atractivo el trabajo que todas las empresas necesitamos al final para poder trabajar el campo, que es de base lo que mueve que todas las demás funcionen. Evidentemente tenemos que innovar. Si las empresas no innovamos, al final acabamos muriendo, pero si nosotros no conseguimos hacer atractivo nuestro territorio, el rural, para que la gente venga a vivir, para que no tengan ese concepto que decían nuestros abuelos de vete a la universidad, estudia, dedícate a una profesión, porque el campo no tiene futuro, sin eso, si nosotros no aportamos eso, si no somos capaces de transmitir ese mensaje, da igual lo que intentemos hacer porque tenemos un problema que no damos solucionado. Entonces, creo que es un debate que da para mucho y creo que es una parte muy importante en la que debemos trabajar. Como decía Xesús, ellos que están en la parte de la quesería, yo que estoy en el mundo de la castaña, que tiene un gran problema, que es que no hay un relevo generacional y los soutos quedan abandonados y, excepto plantaciones nuevas, que sí van con gente joven que tienen una visión a futuro, a largo plazo y que por ahí podemos hacer un pequeño camino, estamos en un momento bastante complicado y creo que debería de ser por ahí, por la parte de hacer atractivo lo que tenemos en el rural, pero no para solamente la parte de innovación y tecnología, sino para la parte de trabajo de campo. Evidentemente, esa innovación en tecnología tiene que ayudarnos a que sea más fácil trabajarlo, claro, pero no descuidarlo. Sí, sin duda, totalmente de acuerdo y muchísimas gracias además porque has mencionado también a nuestra querida castaña, que es otro de esos grandes recursos únicos que tenemos y que sin duda es el mismo concepto de innovación. Si la innovación al final no la aplicamos, no nos sirve para resolver algo, bien sea hacer el trabajo más cómodo, bien sea hacer el trabajo más sexy, que dicen los de marketing, bien sea para reducir malas posturas o incluso para reducir esfuerzos y reducir tiempos, al final pues bueno, estaremos introduciendo tecnologías que no nos aportan valor, con lo cual seguiremos viendo igual el trabajo. Y hay otro punto importante, el tema de marketing de la innovación, ¿no? El cómo transmitir estos cambios, ¿no? Porque, y ya me dirijo hacia ellos un poco para ir cerrando, ¿no? Me quedo un poco con la sensación de que están pasando muchas cosas, ¿no? Antes nos comentaba en el chat Emilio Pérez Troncoso, que es una persona que en Galicia, en España, pues el tema de la gestión de las personas y el talento, pues lo lleva en su profesión, que decía, ya, pero además de agricultura, turismo, ¿qué otras cosas nos puede ofrecer el rural? ¿No? Como diciendo, parece como que seguimos ahí enganchados en lo mismo, ¿no? Que no nos cuesta ver un poquito más allá. Y con esta reflexión me gustaría pues, cerrar con vosotros y con mi famoso cheque de los 100 millones, ¿no? Si yo tuviese ese cheque de los 100 millones, ¿en dónde lo invertiríamos para desarrollar esta innovación en el rural en vuestros casos? Y me vale que me digáis en mi propia empresa, que también estaría bien. No sobraría dinero. No sobraría. Que va, yo creo que hay que invertir en algo que sea transversal. O sea, pues las inversiones no las hay que hacer solo en cosas muy, muy puntuales. O sea, al final tienes que hacer formación, tienes que atraer a la gente al rural para subir la demografía, tienes que tener servicios para poder atenderlos, tienes que tener unos salarios dignos, la gente tiene que tener tiempo libre. O sea, al final tienes que invertir en innovación, tienes que invertir también en el cultivo y en los trabajos de campo. Al final es todo un compendio y un conjunto de cosas que hay que hacer, ¿no? Pero yo que nos vamos aquí, yo creo que estamos ya todos, fuimos decayendo así, pesimistas, pesimistas. Yo la verdad es que nunca le vi al rural un futuro tan vivo y tan prometedor. Es que yo en donde miro siempre busco o siempre encuentro una oportunidad de negocio que se puede explotar, ¿no? Y yo creo que lo que faltan en este país son emprendedores, porque el gallego cuando sale fuera sí que es emprendedor, pero aquí en Galicia le cuesta mucho, y le cuesta mucho hacer alianzas con otros emprendedores o con otras empresas. Somos muy, muy cerrados en ese sentido, no somos muy abiertos, yo creo que es por la desconfianza que hay, pero yo creo que el mundo rural hoy en día está lleno de oportunidades, ¿no? Muy bien, pues vamos a aproveitalas e sacarlle futuro. Pechamos contigo, Iñaki. Pois eu creo que hai que dotarla de servicios, de gente, pero claro, y de un empleo muy amplio. Es dicir, tiene que haber desde la base de transformación, de agricultura, tecnología, científicos, gente de bolsa. Lo tenemos que dotar de todo, porque si lo dotamos de todo, las propias personas generan otros servicios que hay que dotarlos paralelamente. Y esos otros servicios que se dotan paralelamente, pues generan otros servicios que pues, demandan ellos. Y eso es un ecosistema que si hay gente, hay demanda. Si hay demanda, hay empresas. Y si hay empresas, la gente gana dinero. ¿Cómo hay que hacerlo? Pues dividir el dinero ese, pues dotándolos territorialmente para que la gente pues tenga ese servicio, pero que tenga ese empleo que lo pueda ejercer desde esa zona, que tenga basado de todo y animarlos que yo creo que me diga alguien, cualquiera que teletrabaje, que salvo que tenga conexión y luz y todas esas cosas, ¿por qué no se puede vivir en el rural, no? Y eso es lo que tenemos que mentalizarnos. Y que yo veo que hay una oportunidad muy grande para que la gente se repoble, sobre todo por la tensión en la vivienda también que hay en las ciudades, las aglomeraciones, todo, la contaminación, que decir, hay un tema que no hablamos, pues, hay muchísima gente con contaminación, sobre todo en zonas urbanas. Es decir, la gente hubo una época que se tuvo que vivir a la ciudad porque se generan grandes industrias y el trabajo estaba físico allí, había que desplazarse. Ahora el trabajo está cambiando a unas nuevas tendencias y esa hay que saberlas aprovechar. Las poblaciones que estén dotadas de esos servicios, de esas igualdades de condiciones, de esas infraestructuras, por ejemplo, como ahora nos vino el AVE a Orense, yo aún conocí una chica el lunes que trabaja 3 días aquí y vive en Madrid. Es decir, esas infraestructuras las tenemos que dotar. Más allá que también carreteras, ¿no? Pero, es decir, necesitamos esas infraestructuras. Y despois todo se va llenando pouco a pouco, ¿no? Perfecto. Sen dúbida, temos todos os elementos á nosa disposición para facelo posible. Agora só queda máis sinxelo. Que a administración non toca as narices. Non está Covadonga. Tamén, agora que non está, non? Agora que non está. Que quería aproveitar antes para dicir, que xa teño falado moito con ela deso, que moitas veces a administración parece que pon paus nas rodas e legislan verdadeiramente xente que non sabe do territorio. E ese é un gran problema que temos. Primeiro, que se lexisla toda po eixe atlántico, que é onde está a maioría da poboación, o interior queda velas vir, e despois, aínda por riba, que cando se lexisla, non lexisla xente que está pegada ao territorio e que sabe o que é a terra. E aínda non chegamos a Bruselas e o que se lexisla. Bueno, eso xa... Non, sen dúbida, hai moitos puntos, non? O tema regulatorio é algo que nos afecta tamén moito. Hai moitos puntos que nos farían enriquecer este debate, non? E completalo. Sen dúbida, coido que eso é unha mensaxe bastante positiva de hoxe, ou polo menos eu me levo que sexan pois xa unha hora pasada e sigamos aquí en Monforte cunha sala chea de persoas que vos chegades aquí a falar de primeira mao e sen problema ningún. Ben sexa no micrófono principal, ben sexa no micrófono de mesa, é un pouco que se busca, é un pouco que se busca. Que logo, neste caso, pois os promotores teñan esa capacidade de convertilo en feitos, bueno, pois xa depende tamén de nós, do empuxe que lle queremos dar. Pero que tamén que sexamos conscientes, coido que diso, que estamos agora mesmo nun momento social global dunha serie de cambios moi importantes, que esa, antes falábamos da colaboración público-privada, bueno, pensemos tamén en colaboración privado-pública, non ter tanta dependencia. E se ademais conseguimos que non nos molesten moito, pois moito mellor. Pero polo menos que sexamos nós os que aportemos solucións, non aportar, bueno, moitas veces queixámonos, pero non aportamos, ben porque non sabemos ou porque non podemos, pero tratar de levalas a cabo. Por alí que comentábamos, pois como guardar as nosas señas de identidade, eso no meu momento, pois bueno, terá que ser responsabilidade de cada un de nós el levalo adiante nas nosas vidas, nas nosas casas, e logo xa, pois bueno, como xa vamos entrando en anos, pois irnos xuntando coa xente coa que queiramos estar. E os que non aporten, botalos nun ave deses rápidos e que vayan pra meseta, e que non nos deixen estar. Así que con isto, agradecervos moito, de verdade, a vosa participación. Coido que foi un acerto vir aquí a Monforte. E vos lanzo tamén o reto agora de que, bueno, xa que empezamos con estas conversas, que a seguinte que organizades vos. Eu estarei, en nombre da xente que organizamos isto, encantados de poder vir e poder continuar. E non sei se pode ser unha comida ou será o calqueira tipo de encontro, pero que de verdade que nos creamos que Galiza non é só a cornisa atlántica, non só son 5 empresas por aí espalladas, senón que hai esa outra Galiza que non se ve todos os días e que temos que empezar a darlle esa visibilidade. Se ademais temos oportunidade de que neste caso, pois, xa vos estades organizando en torno a ese concepto de Ribeira Sacra e agora con aires renovados, pois imos darlle pulo, porque sí que é certo que os que nos toca viaxar polo mundo, cando te atopas a alguén e te fala así de esa emoción do que hai aquí, pois bueno, e non, claro que a compartes e claro que a queres seguir adiante. Así que queda do voso lado organizar a seguinte, e se non, pois teremos que virnos por aquí, pero que non decaiga, e que ese pesimismo, pois mirad o día que temos hoxe, poidamos disfrutar agora, pois seguir conversando neste fantástico sitio. Moitísimas gracias a todos. Moitas gracias. Gracias. Fixo un pouco de.